Bueno, estamos todos. Vamos a dar comienzo ao pleno. Empezamos ao do día. O primeiro punto do día é a aprobación se procede da acta da sesión celebrada o día 20 de marzo 25. O segundo punto, dar conta... Un segundo, digo que non estaría de máis a corporación manifestarse contra a violencia machista e a intento de asesinato desta muller que houve estes días no barco de Valdeorras. Pero casi podemos ao final, se me parece, vale. Como que... Vamos a seguir a orde do día, sí, non hai problema, estamos de acordo. No, por eso digo que supoño que non habrá ningún tipo de problema en que a corporación municipal manifeste os recursos. Pues empezamos se queren aí. Como queira, ao final que ao principio, non é... Bácheme exactamente igual. Se todos os grupos están de acordo, non temos problema ningún. Vale, pois facemos un manifiesto en que estamos en contra de toda a violencia machista e que nos... A repulsa polo intento de asesinato desta muller no barco. Moi ben. De acordo. Vale, entón empezamos agora polo primeiro punto do día, que a aprobación se procede da acta da sesión celebrada o día 20 de marzo 25. O segundo punto é dar conta... Non estamos, penso que estamos todos de acordo. Vale, pero bueno, pues sí, como a veces hai... No, pero... Acta, digo, sí. estamos na acta, sí. Sí, se ten algunha cousa que decir ou a mellor algunha que non este ben... Eso, sí, se pode decir, cambia. Está ben. Vale. Vale. O segundo punto, dar conta das resolucións da alcaldía dende o número 2025-0211 ata a convocatoria da presente sesión. Vale. Terceiro punto do día, a aprobación se procede do orzamento xeral para o exercicio do 2025 de base de ejecución de anexo de personal. Vale, damos a palabra ao grupo do BNG. Moi ben. Bueno, empezando polo que son os orzamentos, que é un documento moi importante, hai unha cuestión básica do tema dos orzamentos que é a priori, que o que dice a Lei de Base de Réxime Local no artigo 127.2, que corresponde á Comisión de Contas o examen, estudio e informe de todas as contas orzamentarias. Non houbo esta Comisión de Contas, polo cual para nós sigue sendo un procedimento irregular da tramitación dos orzamentos do Concello, porque teria que haber esa Comisión de Contas na que se estudiaran previamente ao pleno. Por outra vía, independientemente do que sería esta cuestión de alguna forma administrativa ou burocrática, para o BNG, estes orzamentos, como sempre neste goberno, neste alcaldía, veñen tarde, mal e arrastre. É dicir, estamos falando de que os orzamentos teñen que ser traídos a pleno en outubro do 24 para que entren en vigor a principios do ano 25 e estamos no mes de maio, a finais de maio do 25, co cal, no caso de que se aprobaran, pois a súa entrada en vigor estaríamos ao redor de finais de xuño, co cal serían uns orzamentos que terían unha validez de medio ano, ainda non. Polo tanto, xa van moi tarde. É dicir, isto non é normal de que un equipo de goberno, un goberno, trae os orzamentos 6 meses fora de plazo. Por outra parte, tamén se está dicindo que non hai orzamentos no Concello. Nos estáse comentando de que, moitas veces, públicamente, de que o Concello está sen orzamentos. O Concello de Viana non está sin orzamentos porque están os orzamentos prorrogados. Estamos falando de que se están prorrogando os orzamentos do ano 23. É que eses orzamentos cada ano se prorrogan e iso non quer dicir que non haxa un funcionamento adecuado do goberno municipal, porque hai un exemplo clarísimo. É dicir, o goberno do Estado tamén ten os orzamentos prorrogados dende hai 2 ou 3 anos e non por eso non funciona, e por eso non se contratan as cousas, e non por eso non sigue funcionando a nivel administrativo o que é a situación máis importante de todo o Estado, que é o goberno do Estado. Entón sigue funcionando e sigue habendo todos os aspectos relacionados co que é importante para a ciudadanía. Iso sería por un lado.
E despois hai outra cuestión que para nós é fundamental nestes orzamentos. E é que estamos ante uns orzamentos no que xa se executou ou se destinou a gran parte das principales inversións ou das principales medidas económicas. E poño uns exemplos. Aquí están os fondos hai fondos da Diputación que están en torno aos 320.000 euros e xa o goberno que preside vostede pois xa os destinou e xa dixo onde iban destinados e xa nin siquiera preguntou a esta corporación municipal nin trouxo nunca a esta corporación municipal para decidir onde se destinaban eses 320.000 euros. É dicir, estánse facendo uns orzamentos, pero unha das partidas máis importantes que supón, dado como están conformados estes orzamentos, é moito máis importante estes fundos á hora de inversións, que é o que figura nos orzamentos, e xa están executados, mellor dito, xa están destinados e aprobados e onde se van destinar. O mismo co Plan Marco de Camiños Rurais, tamén está en marcha todo o proceso, e resulta que tampouco se contou co tema ca Corporación Municipal para isto. O cual, realmente, pois, o que quere dicir isto é que as medidas fundamentais destes orzamentos pois xa están executadas. Ou en vías de execución, pero decididas, non se trouxeron a este pleno da Corporación Municipal. Por outra vía, tamén nestes orzamentos que figuran aquí, hai unha cuestión que é moi grave, é dicir, estamos falando de que uns orzamentos que, según a documentación, son de 3.206.000 euros e resulta que a inversión total é un 4%. Estamos falando que nuns orzamentos que teñen unha inversión de 100 e pico mil euros, concretamente 128.116 euros, que significa o 4%. Para nós é ridículo que nuns orzamentos a inversións reales, que son para infraestructuras, para arranxos, arranxos non, para inversións de obras do que se considere dentro do que plantexe o goberno, signifiquen o 4%. É dicir, o 96% son outros temas, pero as inversións e todo o que significa todo iso é o 4%. É unha cantidade ridícula para o noso punto de vista. E despois, non sei, porque vostede ainda non explicou nada dos orzamentos, nin a opina, pero xa adiantándome un pouco, vendo como é a situación e vendo o que pretenden de alguna forma xustificarse aquí para estes orzamentos, é o contrato do SAF, contrato do Servicio de Axuda no Fogar. É dicir, non é necesario para nada para que haxa un contrato do Servicio de Axuda no Fogar que haxa uns orzamentos. Aí o último contrato que se fizo é que se sacou a concurso, era o alcalde, e sacouse no 2018 e naquel momento non había orzamentos aprobados no ano 18. Entón, sacouse a concurso o procedimento de contratación dese servicio tan importante para Viana, axudicouse e funcionou hasta o día de hoxe, que dicir, era por 2 anos que foron prorrogados e agora mesmo xa acabou a prórroga. Entón, pode sacarse e debe sacarse ese contrato a licitación tal como debe ser nunha administración que teña un pouco de coherencia e que teña realmente un interés por ter as cousas ao día e por que funcionen adecuadamente. É dicir, iso é o lóxico e o normal que se tiña que haber feito xa no momento que caducou. E despois de que se fizo esa prórroga, houbo tempo para poder sacar o concurso. A prórroga, se non me equivoco, acabou no ano 22, e estamos no ano 25. É dicir, do ano 22 ao ano 25 van 3 anos, e neses 3 anos houbo incluso orzamentos tamén aprobados como foron os do ano 23. E resulta que non se sacou a concurso o SAF. Entón, agora resulta que se veñen cunhas opinións, estáse explicando unha serie de cousas que non son a realidade da situación. Porque non hai ningún tipo de impedimento para sacar a concurso este servicio tan importante, como ben digo, para Viana, para as veciñas e veciños de Viana e, sobre todo,
para os usuarios que teñen que recibir ese servicio. E tamén, por suposto, para as traballadoras e traballadores que o prestan, que teñen que ter unhas condicións laborais adecuadas e que teñen que ter realmente unha garantía laboral que non lles perxudique. Estamos totalmente de acordo con iso. Entón, dito isto, tamén esta mesma situación é o mismo que tamén se comenta as axudas ás asociacións, ás entidades deportivas, que tamén se poden traer, son axudas nominativas, se poden traer esta corporación municipal para aprobar e non teñen nada que ver co orzamento municipal, porque no momento que se aproba, pois xa están no orzamento que está prorrogado, como se fixo anteriormente e como se ten feito en gobernos anteriores que se traían e salían. Por lo tanto, nestes aspectos, nos non podemos, parecenos que gustaríanos oír a súa opinión, gustaríanos saber realmente a súa opinión e por que xustifica estes orzamentos desta maneira e porque pretende facelos e traelos tan tarde, pero, dende logo, parecenos que avalar estes orzamentos iría avalar unha actuación dun goberno que non cumple ca lei, porque non cumple e non trae os orzamentos adecuadamente no seu momento, que incluso pretende enganar a corporación municipal con estas cousas como se enganou, pretende incluso enganar os traballadores do SAF, a población de Viana, dicindo e explicando que é necesario estes orzamentos para facer unha serie de servicios, a contratar unha serie de servicios. Entón, desde logo, para nós é unha situación e é unha actuación que é moi dubidosa e que non nos parece moi adecuado con respecto ao punto este do orden do día, que son os orzamentos e o que nos pretende traer a aprobación. E de momento, non comento máis nada. Moi ben, damos a palabra ao grupo do... Vale, moi ben, vamos de frente aos orzamentos. Nos, no tema este do SAF e outros temas de subvencións, etc., son puntos que trataremos despois, non vamos a misturar cousas unhas cas outras. Centrándonos nos orzamentos. Os orzamentos temos que decir, efectivamente, que son a lei máis importante que ten un concello a hora de xestionar. Hai que elaborarlos en o mes de setembro, outubro e novembro, de tal maneira que o de 1 de xaneiro entre en vigor. Que lle pedín repetidas veces cando falei con vostedes? Xa empezou, o tema empezou no ano 24, cando presentaron os orzamentos. Propúxenlle que o retirara e que o negociara connosco, que non se negociaron, se presentaronse en riba da mesa para que foran aprobados. Entón, nos dixémosle que o retiraran. Non o fixeron así, quedaron sin efecto e quedaron sin orzamentos. Se non lle decimos no ano 24 que hai tempo para xestionarlos, que nos chamen, é unha lección que debían haber aprendido para o ano 25. Que quere dicir isto? Pois que a finales de 2024 podemos haber chamado os grupos políticos da oposición, por menos a nós, que estamos dispostos a acudir, así o dixemos públicamente, xuntarnos con vostedes e decir cuáles son nosas aportacións aos orzamentos. Cada un ten as súas ideas e depois a prioridades de investimentos. Ustedes teñen unhas prioridades, nós temos outras, e podíamos saber como se usuaron. Ustedes non o fixeron, ustedes elaboraron uns orzamentos. Non digo que ven un mal, digo que elaborados tardíamente, e preséntamos prácticamente a mediados de ejercicio económico. O cual eu pregunto, se hai tantos problemas para non funcionar sin orzamentos, como funcionaron desde o 1 de xaneiro hasta agora? Como atenderon as necesidades? Pois botando man dos prorrogados. Hai partidas suficientes para facelo. Entón, nós o que pedimos é o seguinte. Claro, se lle volvo a decir o mismo que no 24, vai pasar o mismo que no 24. Xa sei que é tarde. Pero o que propomos, desde o Grupo Municipal Socialista, é que se retiren os orzamentos, que nos chamen e levoremos conjuntamente. Que ocorre cos orzamentos? O 90% dos orzamentos están dedicados a gastos xerais, persoal, etc., que pouco podemos facer nós, pero sí que podemos facer a hora dos investimentos. Por tanto, se nos chaman, podemos negociarlos, podemos ver que investimentos queren ustedes levar a término e cuáles queremos levarnos. Efectivamente, non amosan unha voluntad de facerlo así, presentamos pechados e nos dicen que Viana non funciona se non hai orzamentos. É como unha especie de chantaje. Oye, tienes que aprobar os orzamentos porque se non Viana non funciona. É non certo. E nas partidas que vostedes non queren dispor, eu penso ao longo desta intervención darlle
informes técnicos e xurídicos que permiten que o Concello de Viana funcione perfectamente ben cos presupostos prorrogados. Pouco máis lle podo decir, non vou entrar a debatir partes técnicas dos orzamentos, porque iso íbamos a levar muchísimo tempo, pero si lle pido que, por favor, os negocien, que non os teñan xa pechados. Se ustedes teñen voluntade de facer investimentos de acordo ca Deputación, estamos ca man extendida. Que pasou no plan Cooper? No plan Cooper ustedes dixeron o ano pasado, cando sean os próximos van ser negociados. Bueno, pois chegaron e non se negociaron. Que lle piden eu aquí nun pleno públicamente? Que, como os plan Cooper treva a obrigatoriedade do 40% destinado a investimentos reais e o 60% a atender a gastos xerais, pois ese 60% se adicara ao tema do SAF. Son 150.000 euros. Xa temos aí unha partida. Pero vostedes decidiron, con toda a libertade que ten usted como alcalde potestade para facelo, dedicar ese 60% a facer investimentos. Eu tamén le dixen un pleno aquí fai o ano pasado o seguinte: sei que é moi importante atender as necesidades dos povos e de Viana a efectos de obra pública. É necesario, hai carencias e hai que subsanadas. Pero eu creo que usted debía facer un pacto cos ciudadanos e decir: vamos a esperar un ano, 2 anos, o tempo que faga falta, e vamos a aparcar os investimentos e vamos a dedicar algo moi importante, que é invertir nas persoas maiores. Este problema anunciei eu no ano 2024 no primer pleno que tuvemos. Díxenlle, está caducado, vencido, perdón, o convenio. Anúncianse subidas importantes que non van ser subsanadas polas achegas da Diputación ni da Xunta. Adiquemos diñeiro, reservemos diñeiro, e así dicemos o tema para sacar o concurso. Non se fixo. Voulle por un exemplo. Había un remanente de 2 millóns e pico de euros. Vostedes, no ano 23, que a maioría absoluto que tiñan, tomaron a decisión de facer unha modificación de crédito e tomar parte desas aforros do Concello, 1.800.000 euros, para dispor, evidentemente, pareceme perfecto, non van a estar no banco mortos de risa, hai que investir. Pero si sabían que había un problema que os anunciamos nós, como Grupo Municipal Socialista, anunciamos este problema, hombre, hubieran deixado parte dese dinheiro para atender estas necesidades que se iban a vir en riba. Non o fixeron. Adicaron a obras. Hombre, hai que ter un pouco máis de certezas na xestión municipal. Hai que ver os problemas que veñen e tratar de terlos con un parapeto económico que o soporte e que o parte. Non o fixeron. Con isto que quero dicir? Quero dicir que ahora planteanse unha serie de problemas que poden ser reais, pero é por falta de xestión, na nosa opinión. Que falta de xestión, na nosa opinión. Entón, eu, o que lle propoño é, primeiro, entraremos a debater despois os temas do SAF e falaremos dese tema. Pero os orzamentos podes funcionar igual con eles. O Partido Socialista ha demostrado que colaborou con vostedes en todo e aprobou o máis importante para o Concello de Viana, que foron 3 puntos que para nós eran vitales, para que o Concello funcionara. Primer punto, aprobamos as facturas pendientes de pago do exercicio 2024 con cargo a fondo do ano 2025. Iso é si que é un orzamento. Nos permitimos, con o noso voto, porque se non aprobamos nos, non se votaba, o BNG votou en contra. Pagar as facturas pendientes. Se non se hubiera feito, había un anuncio por parte dos organizadores da mascarada de que non iban a facer a mascarada, porque se debían facturas inherentes á xestión da mascarada do ano anterior. Aprobamos nos. Tema da basura. Había que aprobar o da basura. O BNG votou en contra, ese é o criterio. Nos tamén queríamos votar en contra. Pero se votamos en contra, atopámonos con que a basura non se recollía. Ante ese dilema, optamos por votar a favor. Iso que significa? Apoiar o goberno do PP para gestionar o Concello. Iso é o importante. E nesas estuvemos, en todo momento. A conta xeral, non se aprobaba a conta xeral, o BNG votou en contra. Se non se aproba a conta xeral, que ocorre? Que se paraliza o Concello. Non hai ningún tipo de subvención a que se poda acudir. Entonces non votamos a favor. Isto que significa? Que significa? Que nos temas vitales pode contar con nos. Pero o que lle pedimos a vostede é que nos den oportunidades para apoiarnos na xestión. E para iso necesitamos que nos den oportunidades de negociar con vostedes. Esa é a postura. Por tanto, nos, en cuanto ao tema este dos orzamentos, xa lle acabo de explicar cuáles son as razóns que nos levan a telos pendientes e paralizados. Ora, o invito están vostedes. Vale. Primero, vale, vamos a ver. Nos, ahora mismo, tendo en conta
toda a necesidade de licitar de inmediato o servicio de axuda a domicilio na modalidade de dependencia básica. O grupo de goberno trae hoxe ao pleno precisamente a aprobar os presupostos, porque temos a partir de aí e temos todos falados. Temos todo, todo falado. É dicir, nós con isto non temos problema ningún. Non voten vostedes outra cosa por outro lado. Temos para eso, para subvencións e para o demais. Defendemos que os presupostos son necesarios para a licitación do SAF, que é o principal. É para funcionar o Concello. Non me falan vostedes do 23, por favor, non me falan do 23, porque cando 23 o SAF se pagaban 14 euros, estamos pagando ahora mismo 18, e ahora mismo a licitación vai a 23. O sea, disculpas ninguna. Se vostedes non queren, a xente sabe. A xente sabe, e se non, xa soplamos. O que non é normal é que me veñan con unha cousa dicíndome dos presupostos. Se non é nos presupostos, non, pero vostedes saben que me están preguntando, saben o que é o teito de gasto? Saben outra cosa? Sí, saben ben o que? Perfectamente. Non, penso que non. Sí, perfectamente. Porque senón non me dicen como me están dicindo. Sí. Non me están dicindo. Logo despois díceme, están dicindo, apuntei en algo, están dicindo, é dicir, que, por exemplo, o primeiro que me dice o informe que hai que ter unha comisión. Pero temos informe, señores. Foi porque vostede non estuvo, entón, como non estuvo, quixeron botar abaixo, da igual, que despois iba a alegar, que sabemos como funciona. E usted sabe como é iso. Pero informe de os técnicos todos, de Diputación, de Secretaría, de todos os relaos, e dixeron que estaba ben. Se vostedes no primeiro pleno que hubo, se non hubo, se dicen, non temos comisións, pois non temos comisións, a única comisión que ten que haber é a de contas. E sabe non? E usted sabe máis que naide. Non me veña a enrollar. Ahora mismo. Todo unha aclaración, hai dos informes jurídicos. Tamén pleno do 30 de xulio e a segunda vez que se repite. É que vamos a ver, é que me está dicindo cousas. Non, pero hai informes, claro, que están trasladando algo que non é. Porque a conta xeral é a que ten que ir a Comisión Especial de Contas. E o presuposto non é unha conta, é unha previsión. E no Concello de Viana nos informes indican que só existe a Comisión Especial de Contas. Vale. Vostedes dicen que queren solucionar o tema do SAF. O tema do SAF solucionase con isto. É a única solución. É a única. Depois explicarei eu qual é a solución. Perdón, non me interrumpa. Perdón. Eu veo que eu interrumpín. Me está faltando sempre ao respecto, sinceramente. Porque falamos moitas veces, me cache na man. Díceme que non lle den os presupostos, porque que non lle entreguei un borrador de presupostos. O grupo do bloque sabe que eu entreguei, pero fai máis de 15 días ou 20 días. Dixeron vostedes algo se querían cambiar algo. O grupo do PSOE sabe o representante, non sei se os compañeros saben. O representante sabe, sabe que tamén yo dei antes, Antes, non foi fai unha semana, Vostedes dixen que queren cambiar algo, queren facer algunha cousa. Non teño resposta, hasta o día de hoxe. Que me digan o ano pasado que non falamos, vale, perfecto, pode ser. Ora este ano non me poden decir eso, O ano pasado botei miña culpa, pero este ano non. Deillos, dixeme, cámbiame o que queiran cambiar sempre que sea posible. Falaba de inversión, é que non, vamos a ver, inversión, se queremos é simplemente solucionar dous problemas, é dicir, o problema do Concello, o problema do SAF, que é o problema máis grande que temos, é solucionar aos maiores e aos traballadores. E como se temos feito, vostedes sabrán o que fan. Eu non sei se os traballadores o que van decir, pero é que o ten aí. Tengo tan claro como o agua. Eu podo decir de outra maneira. Claro, é que se votan contas, despois se están votando contas, non, é que esa partida despois van da xunta, despois quedan aí os 400.000 euros, despois van, bueno, pues se nos volven outra vez os remanentes, pois aí quedan. Os remanentes, se hai uns remanentes, ten que ir ao pleno. E se van aos remanentes, vostedes dirán, nos faremos isto, faremos aquilo, faremos o demais. Falamos do Cooperou. Cooperou, dixeron, hai que meter unha parte, vale, nós temos que ter uns traballadores, os pueblos piden os traballadores, porque é necesario, só temos 4, me parece que temos un albañil máis 3 máis, temos a probaladora, que nos conseguimos 4, cando nos viñan, o ano pasado viñan os 2, conseguimos un máis 3,
e agora temos 4. Vale, temos subvencións, é que vostedes piden moitas veces, para os técnicos piden unha cousa. Decirle, oye, faime isto a ver cuánto temos de aquí, a ver se podemos de aquí. Pero, como yo decía antes, a regla o teito de gasto non saben o que é. Por como están dicindo. Sinceramente, entonces, que non sei, se vostedes non queren, oye, pues digan yo ao pueblo que non queren axudalos, que non queren fazer nada. Xa non é unha cousa, bueno, vamos a falar do 23, prorrogados do 23, o mismo que lle estaba dicindo que cando se pagaban 14 euros, estamos pagando 12,8 e temos que pagar 23. Que mantén iso? É dicir, quanto vale a luz no 23, quanto vale hoxe? Quanto é a subida dos traballadores? Porque pasa o mismo co SAD. Hai que pôr o 2,8% encima. E logo, pois hai que pôr os desplazamentos. Hai que pagar os viaxes que se están pagando, o esforzo que fixemos. Entonces, simplemente digo que está aí. Non é por outra cosa. Non é un presuposto que presentamos simplemente, máis que nada, para resolver o SAD. Resolver o tema das subvencións e logo despois hai outras subvencións e hai outras partidas que queremos meter, ao mellor, para, non sei, hai unha banda de música que quere entrar, outra cosa, temos que ter unha parte para iso. Non se os presupuestos que temos aprobados, facemos, non máis. Doulle unha réplica, sí. A ver, vamos por partes, como suele dicir. Orzamentos prorrogados. Eu acabo de falar de que os Estados ten das 2 ou 3 anos e funciona. Así que imagínemo que o Concello de Viana do Bolo, que non é un Estado, que é un Concello, e ten menos de 3.000 habitantes, que supoño que funcionará e podría contratar, igual que contrata o Estado, obras de millóns e millóns de euros, ou de miles de euros, e sin orzamentos. Eso, por un lado. Por outro, decir que se negocia e que nos dá os presupuestos cando as partidas principais, como é as que veñen dos fondos da Diputación, que son 320.000 euros, según o que se aprobaron nas resolucións de goberno, eso decidiu vostede onde iba, non lle preguntou a ninguén. E son 320.000 euros que checar e decide vostede onde os gasta. E despois dice que quere negociar, que nos deu os orzamentos, ni que os ten gastados. Home, por favor, onde que os ten gastados non se negocia nada, onde que os ten decidido, onde que lles mandou a comunicación, onde quería meter os cartos, entón xa non hai nada que negociar, xa o ten decidido. Que podía facelo? Sí, é fizo, nadie discute que pudera, pero non veñan dicindo que o negociou, porque iso non é verdad. Por lo menos co BNG. Eu estou falando en nome do BNG, non estou falando en nome de outros partidos ou de outras organizacións. O Plan Marco tampouco dixo nada do que queríamos, nin o que tal. É dicir, todas as obras máis importantes do Concello non negociou nada. E agora que queda para invertir? Que queda? Acabo de dicirlo, un 4%. E concretamente, se eu digo, volvo a repetir, o que queda económicamente son unha partida de execución de infraestructuras públicas e camiños de 67.000 euros, de 3.200.000. É dicir, que iso é o único que queda, que tampouco explica nin onde quere meter. Son 67.000 euros, así ao bruto, máis 50.000 euros para a reforma do campo de fútbol. Iso é o que poi de inversións. Iso é o que poi vostede de inversión nun orzamento de 3.200.000 euros. Pero vamos a ver, é que se negocia con iso. É que iso é unha demagoxia pura e dura. Agora, fálase do SAF. Parece que é o obxectivo, como ben acaba de recoñecer, que é o tema do SAF, o problema polo que hai que fazer os orzamentos. É que senón non se pode fazer. Pero vamos a ver, vostede, a señora secretaria interventora, emitiu un informe que teño aquí, que me chegou e que me enviaron, supoño que vostede tamén o terá, e como terá vostede, terá toda a corporación municipal. Dice que hai 2 partidas disponibles, entre as 2 partidas son 228.000 euros. Esas 2 partidas disponibles. Mais, se lle suma vostede os 413.000 euros que veñen da Xunta, que xa, según as previsións que teñen vostedes, máis 32.500 euros que tamén veñen da Diputación, POSAF, que son as previsións que teñen vostedes, máis 87.000 euros que son o que aportan os usuarios según as previsións que tamén teñen vostedes,
máis 60.000 euros que xa meteron dos fondos da Diputación, aí, quanto lle queda por poñer ao Concello? Quanto? Pois eu entendo que o que lle queda son 30 ou 40.000 euros, así a bote pronto. Entón, deses 30 ou 40.000 euros, se non orzamento e se non as previsións orzamentarias que hai xa do orzamento anterior de máis de 3 millóns de euros, resulta que non hai 30 ou 40.000 euros para contratar o SAF e hai que fazer un orzamento novo. Home, por favor, que non somos parvos. É dicir, non nos veña contando contos. Eses contos está ben que os conte por aí onde queira, pero non nos chame parvos, porque cartos hai, e cartos ten, e tenos a disposición. E tenos vostede a disposición, que yo lo acaba de dicir a secretaria interventora, que hai un informe. E o informe está aquí, que eu non o fiz lela. E dice que hai 2 partidas disponibles, que son 228.000 euros, que están sin gastar do orzamento prorrogados. É que están a disposición. Entón, iso, máis todo o que acabo de dicir, suman o diñeiro todo para poder sacar ao concurso. Xa o podía sacar o ano pasado, xa o podía sacar cando quiso, e non o sacou o concurso. Por qué? Porque se nega a sacalo, é porque quere utilizar o SAF como un chantaxe á corporación municipal. Quere nos chantaxear con ese tema. Iso é o que quere facer o museo. Non sei, terminou. Entón, dende logo, a parte que eses 30 ou 40.000 euros que poden faltar, home, vamos a ver, aquí ten unha serie de inversións, ou prevé unha serie de inversións, eses cartos, moitos deles xa se gastaron. Aquí estamos falando de que o entroido 112.000 euros, aquí estamos falando de que as luces de Nadal 32.000 euros, estamos falando de que outras partidas que nos parecen exageradas. Entón, esas cousas... Non confunda a xente. Non é confundir, estos son os cartos que poden aquí. Pero vale, pero temos Navidad, temos festas, temos mascarada e temos máis. É dicir que 32.000 euros para todo. Sí, claro, 32.000 euros por las luces. Pois que se quita as luces, xa pode poñerlos na SAF, que tamén ten importancia. Igual que ten importancia non gastar tanto diñeiro se va a dar outras festividades. Vostede teña voluntade nada máis. Vale. Bueno, ou incluso se quere, pois hai unha partida de 50.000 euros para o campo de fútbol, pois o campo de fútbol podrá esperar un ano tamén para sacar a concurso o SAF, digo eu. É dicir, que ainda sobran dos 50.000, por según o informe de Secretaría de Intervención, que xa digo que son 228.000 euros disponibles no orzamento prorrogado. Disponible máis todo iso que dixen eu dos ingresos que manda a Xunta, do que manda a Diputación para a básica, máis a aportación dos usuarios, máis os 60.000 euros que xa destinou deses fondos da Diputación ao SAF. Entón, se suma todo, vostedes dicen que, según o que dicen vostedes, que vai salir o SAF en 840.000 euros, aproximadamente. Pois entonces, se sale eso a licitación, boten as contas. 200 e pico mil, máis 413.000, máis 32.000, máis 87.000, máis 60.000, máis eso que digo eu, están as contas. Está na bolsa. Está na bolsa. Bueno, non nos conte chistes, por favor. Non nos conte chistes. Usted digo o que queira decir, pero non conte chistes. No, chistes non, estos son datos que damos non conte que chistes. Aquí está o informe de Secretaría de Intervención que me foi remitido. Entón, eu non estou dicindo ninguna... Aquí está. A ver se xa estamos en 400.000, xa estamos os 400.000 E os 413.000 euros son os que dicen vostedes que recaudan que lles dá a Xunta de Galicia. Eso é o que dicen vostedes. O que esperemos que nos dé. No, eso é o que dicen. Vale, eso que dicen, vale. Terminou. Eu non estou dicindo outra cosa máis porque dicen vostedes. Terminou. Vale. É bastante político, sí. Damos a palabra. Vamos a ver, eu no tema do SAF non quero entrar. Hai un punto do día que o dice ben claro. Punto sexto, incubación, expediente, licitación, SAF, básica e dependencia. Cando chegamos a ese punto, eu intervendrei e direille cuáles son os nosos aportacións, nosos datos económicos e xurídicos donde entendemos que se pode licitar sin ningún tipo de problema. Ahora estamos en outro orden de cousas, que é os orzamentos. Vale? O que non se pode facer é que tratar de aprobar os orzamentos non podemos pôr pegas técnicas, pero o que non podemos facer é o que usted termina de facer, señor alcalde, permítame que yo diga, apelar aos traballadores dicíndole, son conscientes de que como non se aproban os orzamentos, vostedes non poden resolver o problema da licitación e non ven melloradas as súas condicións laborais. E que iso
Dígolle que é falso de toda falsidade. Vale, perdón. Eu voulle despois a explicar meus puntos. Aí podemos debatelo. E son puntos que eu estou asesorado técnicamente. Sí, hombre, claro, xa sei. Vale, Sí. Entonces, eu expondrei os temas en ese momento. Sí, sí. Os orzamentos están feitos a mediados de curso. Están utilizados os investimentos. Cual é o onde podemos entrar nas subvencións que veñen da Xunta de Galicia, da Deputación e do Estado? Quen maneja esas subvencións? O equipo de goberno. É dicir, o apartado de investimentos, que son 128.000 euros, están nos orzamentos. O resto son subvencións. Están chegando, ben sabe usted, ahora vamos a falar de algunhas subvencións para certas obras. E esas son as que manejan ustedes. Aí nós non temos acceso. É lógico, están o libre albedrío da gestión do equipo de goberno. Como aí non podemos entrar, non podemos manejar ningún orzamento. O orzamento manejan vostedes, donde o 90% está xa destinado a gastos xerais, persoal, etc. E no apartado de investimentos non temos nada máis unha partida de 128.000 euros. Se non a negocian con nós e nos dan pechados, non temos ninguna posibilidade de influir nos orzamentos que se invisten. E nós sí que teríamos ganas de falar con ustedes, prepararlo no mes de setembro, outubro ou novembro, estamos do 26, empecen a negociarlos, e se podemos chegar a un acordo ou non, pero podemos negociarlos. Ahora non temos nada que negociar, están pechados. Pero non son por culpa do SAF. O do SAF é un tema aparte, e eu tratarei con toda a boa voluntade, tratando de aportar o que eu máis ou menos o meu humilde saber e os conocimientos que me pasaron outras persoas para tratar de demostrar aos traballadores que se pode licitar a SAF sin orzamentos. E voulle dar números. E teñen razón ustedes unha cousa. Non é cuestión de contar co dinheiro que chega da Xunta ni da Diputación, non. Hai que crear unha partida orzamentaria, unha partida orzamentaria para ter ese dinheiro por si acaso non chegan as achegas da Diputación, da Xunta e dos usuarios, que o Concello de Viana poda facer fronte a esos gastos. Pero como non é o caso, no momento, despois explicarei, no momento en que empecen a chegar as aportacións, o Concello de Viana, esa partida de 800 e pico mil euros que ten que facer provisión, volve a utilizaros outra vez para outros investimentos. Solamente é crear unha figura contable. Logo explicarei, pero estou dando as razóns de por que non lle apoiamos os orzamentos. Pero, por favor, non utilicen dicindo que se non hai orzamentos chegou a apocalipsis. Non é certo. Usted funcionou no ano 24 e sigue funcionando medio ano do ano 25. Volvemos. É que non me podo repetir. Terminou, perdone. Sí. Vale. É que non me... Vamos a ver, non podo. O 24, os presupostos son do 23. Estaba dicindo que pagábamos 14 euros. Iso ten a ver. Bueno, estamos dicindo que pagábamos 14 euros. Como non ten nada que ver? Se antes as traballadoras non cobraban nin os kilómetros. Claro. Vale, pois entón non cobramos os kilómetros. Tuvemos que facer despois no 24 por facer un apoio para pasarlle a 18. Sí. Ahora xa termino, Vale. Xa termino, xa te cerramos. Despois debatimos, vale? Non, despois debatimos non, despois votamos. Entón, a seguinte cousa, é dicir, como no 23, despois da pandemia, despois de todo, despois de cos traballadores, que ahora mesmo están, só lle falta unha cousa, o desplazamento. Ahora pídenos 23 euros máis menos o que a partida. Oye, que veña un que nos de 20, que pague 20, unha empresa, que veña, temos que licitar, que veña unha empresa que pague 20, bueno, pois perfecto, sería perfecto, non? Pero nós temos que plasmar o que temos aí. Os cartos que te mandan das subvencións, que te mandan do outro lado, cando chegan, cando che dicen os que che mandan, é cando tú apartas para un lado. Dices, vale, pois ven isto. Que parece que non se dan de conta. Solo creen unha cosa cando piden algún informe, e o informe que lle interesa aí. Porque tamén a falar de outra cousa. Estamos falando mesmo do cooperado. O cooperado vai nos presupostos. No. O plan de camiño vai nos presupostos, pero estaba dicindo, señor, quen sabe de sobra? Claro, pois é que non van nos presupostos, entón que me está dicindo? Estou dicindo que pudo negociar. Pois tenemos que fazer un camiño, o camiño que estea aí. Vale, pois claro que podemos negociar. Podemos chamar, eu teño que facer as cousas, eu non podo estar parado. Teño que facer as cousas. Temos que funcionar. Simplemente, isto sí, yo digo, os presupostos van precisamente para eso, para o SAF
Logo despois hai algunha empleada social que fai o seu traballo, está medio xornada e temos que complementala, porque lógico lle de deber. Entonces, se vostedes non queren, pois sinto moito para os traballadores, simplemente que sepan, e por os maiores, simplemente que os sepan. Entonces, vamos a someter a votación. A nosa propuesta foi para isto. Temos as subvencións igual que a todas. Estaba falando das subvencións, estuve repasando as subvencións. Deus e subvencións a algunha entidade na pandemia. Denunciable, ¿Dónde fixeron os gastos, señores? ¿Dónde fixeron os gastos? Como demostraron os gastos? Como demostraron os gastos? O sea que ali valía, o sea, non hai gastos, a pandemia non se fixo ninguna cousa. Verdad que non? Pero se para un pouco sí. Claro. E agora temos que nos decir, dícenos, están os jurídicos, non os nosos xa, os da Diputación, que non se pode facer, dicen, non, pues vale, pues non tenemos nada. Se non queren pudieran, non sí, non se ría, porque aí meteu a pata. No, eu non metí pata. Daquela maneira, aí meteu a pata daquela maneira. Daquela maneira, sí. A ver, hai algún informe xurídico que diga... No, o informe xa lle darío. Pois denuncie, a ver se hai algún informe xurídico. Estamos falando de mismo de eso. Pero estamos falando de que dar subvencións sin facer. Como se na pandemia non se fixera nada. Non. Non. Bueno, pois usted denuncie se están dando mal. Denuncie usted. Se estuvera mal, xa me tiñen denunciado. Eso xa o teño claro. Non nos somos de denunciar. No, que va. O entroido que... Usted sabe ben o que fixo. Sígame, sí. Hubo fútbol, hubo de todo. Pagouse, verdad? Na pandemia, sí, vale. Pagouse, hubo gastos, hubo cosas desas, sí, verdad? Sí, claro, con hubo gastos. Pero, señor, non mascarada de entroido na pandemia. Oye, habría mascarada nun ano. 19 estaban 19 no más. Mire, Estabas tú de teniente alcalde. perdónme unha cousa. Mentira. A 1 de septiembre. Mentira. Cando se pagaron as subvencións, estaban vostedes. Sí, claro, que estábamos cuando se pagamos los Estábamos nos pagamos todo con aval de Secretaría de Intervención. Claro. Con aval de Secretaría de Intervención se pagou. Porque había un secretario e interventor, ou secretaria e interventora, non recordo quen estaba, sin eses avales non se pagaba nada. Non había caso. Bueno, sometemos os presupostos a votación. Votos a favor. Votos en contra. Vale, pues quedan rechazados. Xa sabedes o que pasa. Vale, vamos ao siguiente punto. Vale, cuarto punto, aprobación do modelo do control interno simplificado. Vale, damos a palabra se ten que decir alguna cousa ao grupo do GNK. Eu prefería que explicaran un pouco o que significa ese modelo de control interno simplificado. Vamos a ver, sí, se leu a proposta, sabe como é a proposta. Sí, máis ou menos sí, pero a nivel legal é un pouco farragosa para saber exactamente non sei. Vamos a ver, eu penso que é un control que ten que facer, é dicir, un control que ten que facer a secretaria, neste caso, os técnicos, ten que facer, se tu faz algunha cousa que mal feita, pois que teñan un control, ten que fiscalizar, ten que facer todo. Pero eso xa o había. Entonces, vale, xa o fai, pero bueno. Eso xa o había. Vale, non, bueno, había non, ahora ben, non, aí se o leu, xa vei que xa lle dice que hai un que era obligatorio, e hai que facer un modelo, hai que facer unha carta, e hai que facer unha cousa, e hai que someterse a eso. E eu como responsable ahora mismo do Concello, si me someto. Entonces, estou de acuerdo. Non sei se o grupo do que será, quer decir alguna cousa. Nada, si eso é obligado cumprimento. Vale, pues sometemos a votación. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstencións? Vale, vamos a revocación
do acordo adoptado polo Pleno con data 21 do 11-24 denunciando a delegación de competencias de recaudación do imposto da Deputación, sin prexuízo de que o Concello poda recuperar a competencia en calquera momento. Damos a palabra ao grupo do BNG. A ver, aquí hai unha... Sí, espera un segundillo, por favor, teño que mandar aí. Vale, fixamos unhas gestións, entonces ahora mismo sobre as gestións que fixamos, dícenos que, bueno, en este caso é a vicepresidenta da Diputación, doña Marta Novoa Iglesias, diputada delegada da área de Facenda, Economía e Recursos Humanos da Diputación Provincial, declara que a Diputación Provincial de Ourense comprometes a enviar ao Concello de Viana do Bolo unha persoa para facer labores de atención ao público en materia de xestión tributaria e recaudación dos ingresos que o Concello de Viana do Bolo teña delegada na Diputación Provincial durante un día a semana cada 15 días. Que a Diputación Provincial de Ourense está en condicións de asumir as tasas de indicación periódica e multas de tráfico que se decidan delegar por parte do Concello de Viana do Bolo. Era unha cosa que se nos pedía, creo que conseguimos, entonces sometémoslo ao debate, díganos o... A ver, nos o tema da recaudación municipal estuvemos totalmente de acordo sempre cas propostas que tamén trouxemos nos a este pleno no seu día e tamén despois tamén trouxe o Partido Socialista de que había que tomar medidas porque realmente tiña que haber unha atención ao público como había no pasado, diaria. É dicir, tiña que haber unha persona porque hai que recordar que a Deputación este labor non o fai gratuitamente. Estamos falando que cobra 65.000 euros. O 5%. Bueno, son 65.000 euros o que están nos orzamentos. Entón, con 65.000 euros que cobra por xestionar os recibos o que é os tributos municipais, pois parecenos que, como mínimo, que tiña que haber unha persona aquí para atención ao público como falou no pasado. Entón, se non a quere poñer a diario e tal, pois nós estamos de acordo en quitarlle esa delegación. É que o Concello xestione directamente ou que faga unha contratación como considere o grupo de goberno ou que se faga para que haxa unha persona de atención ao público diariamente. Aquí estamos nun Concello que ten moita xente maior, moita xente que non ten unha capacidade tecnolóxica para poder facelo por vía telemática e ten que estar continuamente chamando para ver calquera problema á Deputación a un teléfono que non o atenden como se o atenderan presencialmente e temos esa necesidade e era un servicio que tiñamos aquí porque de alguna maneira estamos e temos que atender a xente sobre todo nun tema tan importante como é a recaudación de tributos tanto en todos, porque ao final recaudan todos entón todas as dúbidas que teña a xente todas as veciñas e veciños teñen que ter unha atención presencial. Entón, por eso, apoiamos sempre esta revocación porque a Diputación se negaba a mandar unha persona. Agora, vostede dice que está resolto porque manda unha persona un día cada 15 días. Home, por favor, se ven cada 15 días, eso que resolve. Que resolve unha persona cada 15 días aquí. Para toda a población de Viana, un día cada 15. Home, eso parece que é unha burla. É dicir, se non queren mandar unha persona, pois que non a manden. Será que non lles interesa manter este servicio, pois por eso se acordou o que se acordou neste pleno e nesta corporación municipal. E nós non estamos a favor, dende logo, de revocar o acordo e de que siga a Diputación. Nós estamos que se non cumple como era o tema anteriormente, e antes tamén cobraba o 5% e seguía e tiña unha persona, entón, por que ten que quitar? Agora, resulta que sigue cobrando o mismo, non sin rebaixa ninguna. O Concello sigue cobrando 65.000 euros e resulta que quita a persona e temos que aguantarnos. Pois non. Se non quere manter as condicións, pois nós estamos de acordo en quitarlle a competencias de recaudación de impostos. Vale. Dame a palabra ao grupo. Bueno, vamos a ver, nos xa presentamos no ano 24 e no ano 25 a moción donde obrigamos ao Concello a tomar partida para delegar a continuación da delegación de facultades para que a Diputación fixera o cobro de impostos e tasas. Presentamos a moción, aprobouse
Na seguinte vez, cando foi que se aprobaron as facturas de 90.000 euros, nos dixemos, como Grupo Socialista, que aprobábamos o pago desas facturas, a modificación de crédito, que a condición de que se emitira un escrito dirixido á Deputación denunciando ese convenio. Convenio establecido e firmado no ano 2008, prorrogable cada 5 anos. Non hai convenio, perdón. É delegación Vale. de facultades. Si a palabra convenio é para que a xente me comprenda. Non é un mínimo. É delegación de facultades de cobro de impostos. Perfecto. Somos tan puristas no lenguaxe. No. Vou ser purista no lenguaxe. No, perdónme que interrumpa só un segundo, porque un convenio, tú se faz un convenio, é por X anos. Se tú faz unha delegación de competencias, podela quitar cando queiras. Perfecto, pues Vale. agora vou continuar. Eu teño un convenio donde dice claramente que foi firmado no ano 2008, prorrogable hasta o 2013. A partir de entón, cada 5 anos, se iba renovando tácitamente ese convenio. E dice nun apartado, para que este convenio non se renove tácitamente por cualquera das partes, hai que emitir un escrito denunciando o convenio. E foi o que eu dixen. Dixen a vostedes que emitiran un escrito. O escrito tuve que ao final redactalo eu, porque da maneira que vostedes redactaban non deixaba ben claro que se denunciaba o convenio. Así saliu. Perfecto. Pois o escrito mandouse a Diputación e o convenio está cesado. Hasta o 31 de julio hai plazo para renovarlo. Por tanto, xa que vostede conseguiu unha carta que foi o que nos propuñamos, que era que se abrira a oficina e que se fixeran cargo do cobro das sancións e multas, o que digo é que se faga, se elabore un novo documento de delegación de facultades donde se incluan esas conclusións que ten vostede aí, desas cartas, que digan que se abre a oficina e que cobran os impostos. Unha vez elaborado ese documento, traise a pleno, apróbase e temos unha nova delegación con novas competencias, que son as que vostede ten aí, que a Diputación está disposto a acceder. Por tanto, non podemos aprobar a revocación, ao contrario, solicitamos que se faga, elabore o novo documento de delegación, pódese facer na semana que ven e hai que aprobalo, porque se esperamos 2 meses metémonos en xulio. Pero por que non metemos en xulio, que é cando vence o convenio? Perdón, a delegación. Vence en xulio porque desde o mes de decembro que nos presentamos a moción, presentamos a carta de denuncia, non se fixo nada. Han pasado 5 meses. Por que non se gestionou antes para que non nos colla o toro antes do 31 de julio? Por tanto, como non se fixo, fágase agora rapidamente. Traiga a pleno, aprobámoslo, e xa está solucionado o problema. Pero usted non me pida que revoque algo que foi aprobado en pleno. Moi ben, pois entonces vale, sometemos a votación, non pasa nada. Para o que vostede di, penso e espero que non cambie de opinión, e nada máis. Sí, por eso. Non vai haber. Votos a favor? Votos en contra? Pois queda rechazado. Vale, temos o sexto punto, estamos, sí, revocando. Incoación expediente. No, ten que ser por maioría absoluta, entonces non, queda suspenso. No, que non entendo. Vamos a ver. Bueno, ya máis, vamos a ver, ahora mesmo é que hai máis votos en contra que a favor. Entón, isto para nós revocalo, tiñamos que ter maioría absoluta. A favor da revocación. Claro. Non a temos, pois queda... Non queda pendiente do que eu lle dixen. Sí, vale. Sí, seguiremos traballando. A ver, a semana que ven podemos facer. Vale, sí. Fale que a Deputación que elabore o documento, mas está isto. Sí, será máis isto non é máis importante. Bueno, é importante, señor alcalde, é importante. É moi importante, Si conseguimos un servicio... Pero o siguiente era outro, bueno, pero usted neso non se preocupe que xa o levarán. Perdón. Vale, despois estamos coa incoación dos mediante utilización do SAF, básica e dependente. Eu isto, como non temos a partida necesaria, pois vou retirar. No. Sí. Perdón. Eso é un punto do día, tenemos que falar sobre esto. Vamos a ver. Vamos a ver. Eu teño un razonamiento para expor. No, espera un segundo. Vamos por turnos primeiro. Damos ya para lá. Vamos a ver, neste punto
para o punto este. Pensei que Claro. dicía que o retiraba da orden do día. Sí, eu quero retirarlo do orden do día, sí. Ah, bueno, pero iso que é retirar non Sí, o debatimos. vamos, claro, É dicir, que iso é cousa súa. Sí, pero bueno, pero está outro grupo que quere falar, eu doulle permiso. eu quero falar, Como podo licitar eu unha partida donde non teño presuposto? Pero usted está facendo unha pregunta, señor alcalde, eu quero contestar. No, pero eu estou dicindo, se eu teño a potestad, entonces que deixámoslo fora do... No, é como que. Sí, sí. No, pero deixámoslo fora. Alcalde, a vostede como... Que non, deixamos fora. Pero vamos, pero eso non é normal, señor. Sí, é normal, sí. Non é normal que eu lle explique. Usted antes preguntoume, non se pode facer sin partido cementaria. Se non teño partido da cementaria non podo falar, non, o sea, eu non podo licitar. Pode explicar eu como se pode facer a partido cementaria? Non me explique, por favor, non. Non me permite. Non ten a palabra, non. Entonces deixámoslo. Vale, deixámoslo fora. Vale, mocións, hai conmoción, creo que de urxencia. Bueno, tamén teño unha moción por urgencia. Hai dúas, eu tamén teño unha moción por urgencia. Vai estar aí. Vale, empezamos co grupo do PNG. Teño unha de xefe, para que presentar. Sí. Empezo logo, pola da urxencia. Sí. Léame a iniciativa. A ver, esta de urxencia é pola moción para a defensa dun servicio ferroviario de utilización da Gudiña Porta de Galicia e solicitude da revisión dos horarios dos trens. Fundamentalmente, esta moción é debido ao problema que vai haber dos horarios dos trens que cambian e que perjudican a nosa comarca e fundamentalmente, pois tamén, lóxicamente, ao Concello de Viana. Ao Concello de Viana. Entón, como perxudican ao Concello de Viana, pois traemos esta moción. Non sei se quere que... Non sei, temos que votala. Vale. Entonces, votos a favor da moción? Pero podo falar? No, primeiro vamos a votala, despois usted. Sí. Bueno, votar na urxencia. Quería fazer unha proposta, e a seguinte, eu teño unha moción por urxencia idéntica, o sea, mesmo, sobre o mesmo tema. O que propoño é que non se vote, o sea, que esta moción non se lean, é un manifiesto firmado por 21 alcaldes, se lea e a corporación se adhiera a esa firma. Vale, vamos a ver. Primeiro vamos a votar a urxencia da moción primeira que se presentou, que é como se debe facer. Sí, vale, perfecto. Entonces, votamos a moción, votos a favor, votos en contra. Vale. Abstencións. Vale, vamos a ver. A ver, En contra. ¿Por qué decimos? Porque no simplemente decimos, nos estamos de acordo en o tema dos tres, estamos de acordo como debe dar o Partido Socialista, porque a mesma cousa que ten el, temola nós. É dicir, nós, porque usted pídenos no punto do día, pídenos co Concello que faga unhas reunións e que faga unhas cousas. Cuando nós temos, xa falamos con, o sea, falaron máis que nada do alcalde da Gudiña, hai que decirlo así, e aquí estamos, mira, hai 28 representantes, donde eles está do Barco de Valdeorras, o Bolo, Castrelo do Val, Cualedro, Larouco, Laza, Mezquita, Monterrey, Oimbra, Petín, Pola de Tribe, Ríos, Rúa, Rubián, Tres Miras, Berín, A Veiga, Viana do Bolo, Vila Martín de Valdeorras, Vilar de Bos, Vilariño de Consus, Xinzo de Limia, Edmisende, Lubián, Vías, Porto, a Cámara de Viñais e a Cámara de Chaves. Entonces, usted, sobre todo, no último punto que nos pon, está dicindo que o traballo está feito, que me imagino que será o que vai a presentar ao mellor o grupo socialista. Sí. A ver, eu esta moción presentei o 19 de maio. Ese, o 19 de maio foi o lunes pasado. Entón, o 19 de maio, ese escrito, non sei se estaba o 19 de maio feito ou non. Pero bueno, de todas formas... Xa se dera convocatoria, non estaba. Se non vai, as outras que presentou... A ver, eu non digo nada, eu estou dicindo que presentamos unha moción e queremos debatila se se acorda de debatir. Pero xa votamos, dixemos que non.
A ver, é que votou que non. Solo votamos a favor das Que nos votamos que non, señor. Home, eu que diga, secretario. Voten. Vale, pues votamos. Votos en contra. Vale, pois xa está. Se non se quere debatir, pois xa está. Soy. A moción, votos en contra ou a favor? Pois nos estudamos porque queremos ler o manifiesto. Bueno, venga, pues leen ustedes. Simplemente leen un manifiesto. Sí, claro. Bueno, xa, pero se se lee o manifiesto, habrá que votar tamén para ler, non? É pedir a adhesión. Digo eu, porque aquí há unha cousa que presentamos nós, hai que votar para que se debata o manifiesto. Non sei se me entendeu ben. Non sei, non o entendo. Non sei se me entendeu. Cando é de urxencia, primeiro que hai que facer é votar. Sí, A urxencia, vale? sí. Vale, moi ben. Ahora presentará o PSOE e vamos a votar a urxencia. Vale. Vale, pero non hai que tan Vale, moi ben. A súa quedou rechazada e dixémoslle os motivos por que era. Máis que nada por último punto. Vale. Non o concello ten que facer todos. Vale. Entonces, ahora, PSDG, dígame que vai facer. Que quere facer? Nos, o que propomos é que xa, sin efecto, nosa moción por urxencia é presentar, ler o manifiesto firmado por os 21 alcaldes para solicitar ao Concello de Viana que neste pleno se adhiera a este manifiesto, onde tiene unha serie de cousas que non ten. Vale, pois tamén temos que meter a votación. Votos a favor? Vale, nos temos o mismo manifiesto, deixamos de ler a vostede por cortesía, entonces lea usted, temos aquí tamén, O sea que estamos acollidos, Bueno, pues nada, esta idea parte do Concello da Budiña, xa saben vostedes qual é o tipo de problema que hai, un problema grave, porque se suprimen frecuencias e horarios de tren, sobre todo, desde o noso punto de vista, o máis importante é que os trenes que salían a primeira hora da mañá, sobre as 8 da mañá, que chegaban a Madrid sobre as 10 e pico, suprímese, o primer tren que va en dirección a Madrid sale sobre as 12 e pico da Budiña, e chega ás 14 horas a Madrid. Que significa eso? Que a xente que viaxaba a primeira hora da mañá a Madrid a resolver problemas administrativos, os estudiantes ou problemas médicos, tiñan a posibilidade de retornar. Ben, pois tamén adiantaron o tren de retorno. En vez de salir a las 9 e pico horas, sale sobre as 16. É dicir, o que están implicando é que haya menos comunicacións en ambos sentidos. Entón, ante eso, pois, o primer perjudicado, que é o alcalde da Budiña, estou rogando, cando un manifiesto dirixes a todos os alcaldes, que xa nomeou aquí o señor alcalde, nomeou a todos e firmaron o manifiesto, non? O manifiesto dice o seguinte: manifestamos noso total desacordo con os novos servicios, eu digo, leo como está aquí escrito, manifestamos noso total desacordo con os novos servicios horarios que debe ter implantada a partir del 9 de junio del 25, digo que está en castelán porque isto están se adherindo Portugal e adheriéndose Castilla e León, sobre todo a zona de Sanabria, non? Suprimiendo paradas e imponendo novos horarios totalmente ineficaces para os quehaceres cotidianos que realizan os ciudadanos a los que representamos, y todo ello motivado por lo siguiente. Primero, esta estación de Portas de Galicia da Budiña presta servicio a una población de aproximadamente 200.000 ciudadanas, no solamente de nuestro territorio nacional, sino también del vecino Portugal, en concreto a las cámaras de Chaves y Viñais, que reúnen aproximadamente a unas 60.000 personas. Segundo, se nos priva de poder llegar en horarios adecuados a ciudades como Madrid, Zamora, Ourense, Santiago de Compostela, Vigo, etc. No solo para realizar gestiones de carácter administrativo y poder regresar en el mismo día, sino también para efectuar un tipo de actividades, las cuales no se pueden llevar a cabo en el medio rural en el que nos encontramos, como por ejemplo asistir a obras de teatro, conciertos, eventos deportivos, compras, en definitiva, a todo tipo de actividades de carácter económico, cultural y deportivo, e incluso se podía incluir la vista familiar, sobre todo hijos e hijas que por motivos sobre todo de carácter laboral y educativo emigraron a las grandes urbes. Tercero, la estación de Portas de Galicia tiene un flujo de usuarios 3 veces superior al estimado y previsto por los propios técnicos de Adif en los prolegómenos de su puesta en funcionamiento. Cuarto, tanto el Gobierno de España como las comunidades autónomas y las entidades locales estamos luchando día a día en mayor o menor medida contra el preocupante despoblamiento del medio rural, que llena de titulares en los distintos medios de comunicación la famosa España vaciada. Y por tanto, es totalmente incongruente e inexplicable la privación de un servicio esencial para la población como es la movilidad, y con los medios que se pretenden adoptar, lo que se conseguirá es aislarnos totalmente y convertir el medio rural en una zona deshabitada, quedando únicamente los cementerios como recuerdo. Luego tienen aquí los horarios y tienen as firmas dos alcaldes. O que pedimos é, lendo este manifiesto, é que o Concello de Viana, en pleno, acorde adherirse a este manifesto
e apoiar todas as gestións que inicien a efectos de revertir a situación. Iso é o que pedimos. Vale, como xa nos aderimos, pues, me imagino que, non sei, se queren votar, votámoslo, pero votamos sí, a favor, claro, é que estamos adheridos. Que non podes ver dúas veces. Se queren protagonismo, punto. Valen vostedes co Estado, e o Estado é quen ten que solucionar. Por suposto, claro que sí. Claro. Por iso pedimos que se fagan versións. Claro, vale. Sendo como político que sea. Claro, Pero o que nos importa é a veciñanza, non? Sí, ás veces. Sempre. Ás veces, vale. Muy ben, pois entonces vamos á seguinte, xa non hai máis de urgencia, por lo que vexo, vamos á seguinte, que é mocións que hai que empezar Benegar. Perdón, podo facer alguna intervención se me permite. Eu teño aquí unha moción en voz, é dicir, unha moción para ler en voz, por se a ten aprobada, e explico-lle de que se trata, depois se me permiten, senón por non. Trátase de un problema do que non estamos a pero está implicado o Concello de Viana tamén. E é o problema da aval, é dicir, sabense que hai uns exámenes que se fagan no Colegio da Rúa. Hai tres poblacións en Galicia que non se fagan os exámenes da aval fora das grandes poblacións, un deles é na Rúa. E, bueno, pois están cobrando os concellos, vostè sabrá que ten que pagar, cobran os concellos por realizar estes exámenes, ahora pretenden incrementar esa aportación, cheguen a ser hasta 30 tantos mil euros a repartir de maneira aleatoria en función dos alumnos que cada concello presente a EVAL. Entonces, hai unha moción que están levando a cabo para solicitar de que non se cobre eso, xa que non cobran nos demais sitios, porque van a cobrar os concellos que estamos afectados. E, bueno, pois simplemente, se me parecía ben que se leran ou non, se non por nada. Vale, pues entonces... Simplemente para que vostedes sepan que... No, se é de urgencia, sometemos a votación. Voten, por favor, para levar a moción. Vale, pues pode ler a moción. Vale, pues a ver. Claro, despois copia para despois facer o informe de secretaría, se me entende? Ten que entregar copia porque ao final, o sea, mañá, pasado, cuando sea, entregar unha copia para... Se pode, se non, díganos o que é o último, se ademais se nos vai costar cero, estamos de acordo. Sí, non, que como xa iso, que estaban cobrando no grau unhas tarifas aos concellos, tanto os concellos de Viana como da Rúa, como todos os concellos que fan os exámenes. E entón o que solicitamos era unha adhesión por parte do Concello de Viana, junto ca Diputación, que xa fixeron a gestión, para solicitar por a Xunta de Galicia de que deixara de aplicar esa tarifa aos concellos, porque hai outros sitios onde non se aplica, só se aplica na parte esta da Rúa, o sea, no Colegio do Carlos VI da Rúa. E era solicitado simplemente eso, para que non se cobraran esas tarifas. Vale, si me ya presenta despois en secretaría para eso. Vale, pues sometemos la votación, eu estou de Hombre, acordo. podré opinar, non? Sí, por favor. Digo eu. Sí, hombre, como non? Vale, porque parece que xa está toda a mañá. No, hombre. No, digo porque, bueno... Pero se me dice que estamos pagando unha cantidad, me dice que non vamos a pagar nada... No, pues, bueno, pero podrei dicir, bueno, isto, a ver, nos por suposto, claro que estamos de acordo con unha proposta de que non se pague nada, págase, Viana paga por facela de pago no Concello da Rúa,
E son 3 sitios en Galicia que teñen esa situación, un deles Lugo, que é Viveiro, outro que é a Rúa e outro que é a Costa da Morte, que está en Coristanco, me parece, bueno, agora non recordo o pueblo, que tamén teñen que pagar, e, claro, iso é obliga a Xunta de Galicia, non é cousa da Universidade ni nada, é a Xunta de Galicia o que obliga a pagar e o que cobra esas tasas. Entón, de feito, o día 30 vaise debatir unha proposta do BNG no Parlamento Galego en contra para que instar a Xunta a que non se cobre por facer esas probas neses 3 concellos. Entón, parece moi ben que o Concello de Viana se posicione en contra dese pago, porque realmente é unha cuestión que incluso antes era pouco, porque eran sobre 2 ou 3 mil euros o que lle tocaba a Viana, pero a posibilidade é que se multiplique por bastante esa cantidad. Entón, bueno, parecenos realmente un agravio bastante grave para o Concello de Viana, porque nos outros concellos do país nadie paga nada por facer as pruebas da PAU, solamente estes 3 sitios e os concellos que están ao redor. Moi ben, pois nos vamos a someter unha votación, apoyemos a proposta que fai o PSDG, estamos de acordo nisso. Votos a favor? Vale, pois queda... Si, tedes que traerlla, se non sabemos... Si o Lusma poden traer para facer o Sí, nós certificado traemos, de... Ya hai que facer a acta, ya hai que facer todo, vale? No, sobre todo o certificado de... Vale, creo que hai outra moción. Bueno, hai outras mocións. A seguinte, damos a palabra a súa moción. Moi ben. Esta moción é sobre o tema de Axilival e o problema que hai polo tema da silicose en Valdeorras. Para nós houbera, bueno, estou falando esta moción e esta proposta, polo que teño entendido, foi presentada neste concello por parte da Asociación Axilival, que é a Asociación de Silicosos de Valdeorras, para que eles puideran lela e presentala nesta corporación. Como non apareceu na orde do día, se houberan aparecido na orde do día, retiraría para que eles a puideran... Se me permite unha cousa, cando usted a presentou, que a presentou en tempo, nós tamén a temos, porque a máis a lei sabe que vai dirigida ao alcalde. Vale, nós tiñámola. O que pasa é que non vamos a ler dúas veces. Non, pero bueno, retiraríamos. Demos o protagonismo. Entón sabemos o que é. Estamos a favor. Nos, xa digo, entón, leería... Eu simplemente se lee o último... Eu leoal... Estamos todos de acordo. Leoal como se fora en nome das persoas da Axilival, que é exactamente a mesma. Para nós houbera sido doado falar con concelleiro ou concelleira dun dos grupos políticos representados no pleno do Concello e que esta petición fose presentada como moción e, por tanto, tratada en pleno e votada pola Corporación Municipal. Mas non creemos que algo tan importante como a defensa da saúde dos habitantes do Concello, a mellora da saúde pública, a mellora da calidade de vida en xeral, non debera ser cousa que pudera ser considerada como liderada por determinada opción política, senón que debera aparecer como un proxecto común xurdido do que poderíamos definir como un procedimento de participación cidadá. Coñecemos as leis, sabemos que polas características desta solicitude a exposición do mesmo no pleno do Concello non sería tan doada sen o apoio da Alcaldía. Por lo tanto, como primeira cuestión, pola nosa parte, está o de recoñecer o noso agradecemento ao pleno, grazas, señor alcalde, alcaldesa, grazas, señores e señores concelleiros e concelleiras. A silicose é unha enfermidade pulmonar crónica causada pola inhalación prolongada de pó de sílice cristalina. Está englobado dentro da pneumoconiose xunto a outras como a asbestose, a antracose e a siderose. Para ser diagnosticada precisa dun diagnóstico de pneumopatía intersticial difusa xunto a unha historia laboral de exposición, máis un patrón radiolóxico e a exclusión de outras patologías que expliquen os signos e síntomas das persoas afectadas. Pero non imos a falar de patróns radiolóxicos, radiografías de tórax, con consolidacións bilaterais e opacidades en vidrio deslustrado, nin de respostas fibróticas no parénquima pulmonar. Nos estas definicións lémolas e podemos entendelas ou pedir que nos las expliquen, pero que si non precisamos que nos expliquen. O que si sabemos e coñecemos de primeira man con toda a dureza do proceso é que non podemos respirar.
a vida é cada día máis complicada, cada día se nos fai máis difícil a realización de actividades básicas da vida diaria. A obtención do aire que se respira, esa función fisiolóxica de respirar que na inmensísima maioría das persoas é algo automático e inconsciente, para nós significa ou significará unha tortura diaria, un dano físico e moral que esnaquizará as nosas vidas e autoestima, condicionando para mal o futuro das nosas familias. Se falamos de silicose, temos para a nosa desgracia que falar de Valdeorras, e non estamos a basearnos en percepcións individuais, estamos a falar de datos publicados por organismos públicos. Se collemos os datos publicados polo Instituto Nacional de Silicose, ao longo dos anos 2012 a 2023, nos referimos a novos casos de silicose registrados no INS, vemos que a maior parte dos casos proceden de Galiza, un total de 943, máis do dobre de Asturias, 405, máis que Castela-León, que son 613. Caso multiplicando por 3 os novos casos acumulados xuntando as 14 comunidades autónomas que faltan. É, por tanto, Galiza a que máis casos novos leva aportado dentro do ano 2012. Se miramos que a provincia de Galicia aporta máis casos novos, vemos que é Ourense, con 567. Os datos publicados do INS non comarcalizan a procedencia deses casos, pero se miramos ao sector laboral que máis casos aportou na Galiza, vemos que foi a Lousa con 607 casos. E se falamos da Lousa, falamos de Valdeorras. Se buscamos estudos específicos sobre a silicose na comarca, topamos escasa información, pero importante. O 2 de decembro de 2022 publicouse un traballo realizado polos doutores Ricardo Martín Díaz e Gerardo Palmeiro Fernández titulado Característica de los pacientes con silicose en dos concellos de Valdeorras e Ourense, España, evaluación de satisfacción en proceso patológico e estado respiratorio actual. Este estudio, realizado nos concellos de Rupiá e la Martín de Valdeorras, díxase con cifra de prevalencia poblacional a febreiro de 22 o 1,91%, referido a tarxetas sanitarias orgánicas deste concello. Cifra próxima a 2,1 referido como media galega nos estudos de rego e colaboradores no ano 2001, pero referidos a traballadores do sector especificamente. Existe no estudo de Ricardo Martín Díaz e Gerardo Palmeiro Fernández unha aclaración de sesgo por diferencias entre censados e residentes e mobilidade xeográfica, advertíndose tamén dun serio déficit de registros fiables. É dicir, neses concellos que non son epicentros de silicose, tiña unha prevalencia poblacional case tan grande como a media galega referida a traballadores de sectores de risco no ano 2001. A ausencia de registros fiables e datos actualizados sobre a prevalencia da silicose nos distintos concellos do Distrito Sanitario de Valdeorras ocasionou xa a petición da TIGA a xerencia dun distrito dun estudo observacional descriptivo de corte transversal en todos os grupos médicos existentes nos diferentes concellos do distrito, priorizándose os concellos de Carballeda, por ser epicentro da silicose na comarca, o Barco por a súa relevancia demográfica, e Rubiá e la Martín de Valdeorras por ter xa estudios descriptivos transversais publicados no ano 2022. Pero esta petición do día 8 de abril do 25, a finais do mes de abril do 25, non foi realizada nin comunicada a súa aceptación, nin creemos que se teña ninguna intención nestes momentos de facer tal estudio, aínda sabendo que os estudos epidemiolóxicos son unha ferramenta incuestionable para a eliminación de recursos sanitarios. E collendo o fío de prevalencia, a relevancia do problema de silicose no Estado español e na Galicia, así como recursos sanitarios e procesos asistenciais con elas relacionados, debemos facer mención a que no traballo publicado polo Ministerio de Sanidade español no ano 24 é titulado La Reemergencia de la silicose en España, na súa página 74, presentase unha tabla con distribución dos procesos asistenciales por comunidade autónoma e tipo de diagnóstico, principal ou secundario, onde podemos observar que Galicia é a que máis casos novos aportou desde o 2012 ao 2023, segundo o INS. Non é ni menos a que máis procesos existenciais presentes, tendo entre 1997 e 2020 un total de 8.500 procesos asistenciais realizados, mentre que en Asturias ten 32.836 e Castela-León 24.928. Porén, estes datos poden ter un certo sesgo ao non estar referidos ás mesmas datas, e que se facía análisis dos datos de INS mencionados anteriormente do 12 ao 23. Non é asumible esa diferencia de procesos existenciais para tratar as persoas afectadas de silicose no Estado español, tendo en conta a prevalencia e incidencia dos casos neste momento.
Pero máis alucinante e vergonzoso é observar como nesta publicación do Ministerio de Sanidade Español, na súa página 76, presentan por provincias dúas gráficas coa distribución dos procesos asistenciais por silicose. Unha delas coa silicose como diagnóstico principal e a outra como silicose como diagnóstico secundario. E na gráfica da silicose como diagnóstico principal, Ourense, que xa vimos era a que máis procesos aportaba en 2012, é a que menos consultas ou ingresos ten por esta causa das 4 provincias galegas. Algo similar sucede cando a silicose se considera un diagnóstico secundario, aínda que neste sí temos máis procesos asistenciais que en Lugo ou a Coruña. Non esquecemos que o que pasa na Galiza é que se detectan estas gráficas, é problema interno por termos unha sanidade transferida e unha Consellería de Sanidade que debería abordar de xeito correcto estes procesos. En definitiva, vemos que a silicose na Galiza está infradiagnosticada. Non existen estudios minuciosos da súa prevalencia no Distrito Sanitario de Valdeorras e calquera dato que se valide actualmente coloca a Valdeorras como epicentro da silicose non xa na Galiza, senón no Estado español. É que todos os datos que atopamos colocan ao Distrito de Valdeorras como o que peor trata aos seus enfermos de silicose. Unha situación, por tanto, de todo punto inasumible. Tendo en conta isto e sin entrar en comorbilidades, algunhas delas fatais, dende a Serival solicitamos ao Pleno do Concello de Viana do Bolo a consecución dos seguintes acordos. Acordo. Recoñecemento da silicose como grave e importante problema de saúde no Distrito Sanitario de Valdeorras e que curse solicitude á Consellería de Sanidade da creación do Servicio de Neumoloxía no Hospital Público de Valdeorras, dotando o Hospital de Valdeorras das prazas orzadas de persoal facultativo especialista en neumoloxía suficientes para realización de consultas diarias, así como a dotación tecnolóxica precisa para levar a cabo a actividade cotidiana nun servizo deste tipo. ¿Votos a favor? La siguiente moción se me traes prepararéis un segundillo que yo quiero hablar. Yo tengo muy agua en Disculpai, eu me escapei como un jaco, é que estaba yo. Vale, hai outra moción, me parece. Esta moción é para rexeitar o proxecto de construcción da máquina de Los Arte e Palas de Rei.
O proxecto de construción dunha macrofactoría da pasta de celulosa no Concello de Palas de Rei, impulsada pola Xunta do Partido Popular e a empresa portuguesa Altri, atendeu todas as alarmas da sociedade galega cando se soubo que a empresa escollera Galicia para se instalar como segunda opción, unha vez que non era posible facer en Portugal. Nun primeiro momento, presentou este proxecto como unha iniciativa centrada na produción de circular de fibras textiles, mas como despois puidose comprobar que o propósito real era a fabricación de pasta de celulosa soluble, máis do 70% da produción destinada en gran parte á exportación. Este proxecto industrial teria consecuencias devastadoras para o territorio e o medio ambiente, non só na comarca da Ulloa, senón tamén en toda a ría da Arousa e nas localidades que abastecen o río Ulla. A extensión da factoría que ocuparía 366 hectáreas e que prevé a ocupación de casi 1,5 millón de metros cuadrados, incluindo unha chimenea de 75 metros de altura, tería un impacto paisaxístico irreparable. A nova factoría requeriría ingentes cantidades de agua do río Ulla e provocaría vertidos de aguas residuais altamente contaminantes o que afectaría a calidade das aguas e a biodiversidade, tanto no Ulla como na ría da Arousa. A actividade económica e o emprego tamén da zona sofriría un impacto negativo que non compensaría para nada coas promesas e cantos de serea da Xunta de Galicia sobre a posible creación de emprego desta pastilla. O mesmo acontecería coa economía e os sectores productivos de toda a ría da Arousa, pois a vertedura de 30.000 metros cúbicos diarios de auga contaminada tería unha afección clarísima na calidade das augas dunha ría que xa está vivindo neste momento unha crise productiva sin precedentes. O impacto ecolóxico deste proxecto é alarmante, dado que a zona está en proceso de ampliación da Rede Natura 2000 e alberga hábitats e especies en perigo de extinción. As emisións contaminantes representarían un risco para a saúde pública e a calidade dos solos e o uso residencial na área secundaria. Ademais, o proxecto ameaza a protección do Camiño de Santiago e outros bens culturais da contorna. Unha nova pasteira no corazón de Galicia agravaría o grave problema que xa sofren os montes galegos, condicionando aínda máis a política forestal e afondando na expansión descontrolada do eucalipto, cando o que realmente se precisa é reverter a situación xerada polo modelo da Xunta do Partido Popular da man de Ence na ría de Pontevedra. A Xunta de Galiza vendo de otorgarlle a este proxecto a autorización de impacto ambiental, consumando así unha traición ao noso país sen precedentes, poñendo por diante dos intereses da sociedade galega os seus intereses propios e os dunha empresa portuguesa que ademais é socia da ex-conselleira de Medio Ambiente Beatriz Mata. A pesar disto, o proxecto de Altri aínda non conta coa luz verde ambiental. Faltan procesos decisivos como a autorización ambiental integrada ou a concesión da captación de agua no encoro de Porto do Novo, entre outros. É agora cando máis compre que o conxunto da sociedade galega se mobilice e reitere o seu rexeitamento rotundo a un proxecto que atenta de forma clara contra a saúde e o futuro de miles de galegos e galegas. Polo anteriormente exposto, o Grupo Municipal do Ganegado, Concello de Viana do Bolo, presenta para a súa aprobación no Pleno os seguintes acordos. O primeiro, expresar a oposición da corporación á megacelulosa contaminante de Altri, dado que perpetúa un modelo de dependencia á explotación, fomenta a extensión da plantación de eucalipto e ocasionaría diversas repercusións negativas para todo o país, para as comarcas próximas á megafactoría, así como para o río Ulla e a ría da Arousa. E dous, condenar a actuación da Xunta de Galicia neste proceso por antepoñer os intereses dunha empresa privada aos intereses da sociedade galega. 3, solicitar ao Goberno do Estado que non traizoe a Galicia otorgándolle fondos públicos á empresa portuguesa Altri para a construción desta macrocelulosa en Palas de Rei. 4, instar ao Goberno Municipal a promover e a facilitar os medios ao seu alcance a asistencia de veciñanza, as convocatorias e mobilizacións sociais contra este proxecto. E 5, dar traslado destes acordos á Xunta de Galicia e ao Goberno do Estado. Estamos ya para... Sí, vamos a ver. Referente ao tema este. O Partido Socialista de Galicia non comparte o proxecto Altri e rexeitamos a súa implantación o mesmo que facemos hoxe os socialistas de Viana. O 27 de maio do 2024, na declaración sobre o Press, o noso secretario xeral, señor Besteiro, manifestou que é un proxecto que non representa nin acolle o modelo de industria que defendemos para Galicia. O proxecto foi votado no Parlamento de Galicia favorablemente no ano 2022 polo Partido Popular, polo BNG e polo PSDG.
foi votado favorablemente porque o proxecto inicial presentaba unha información máis vaga e imprecisa que a que se foi coñecendo cando se presentou ante as administracións. Inicialmente, o objetivo era a fabricación de iocero, fibra textil a partir do uso da celulosa. Varios concellos reclamaron para sí ser os receptores do proxecto. Todo isto tornou nun proxecto con objetivos diferentes aos inicialmente anunciados, e así, a fabricación de fibra textil só pretende ser un 40%, sendo o restante 60% celulosa. O PCDG exixiu a Xunta de Galicia un riguroso exame medioambiental do proxecto. Ben a Xunta de emitir un informe medioambiental, día, favorable, e aínda que é un procedimento reglado, existen certas sombras sobre o mesmo, ceses de altos cargos relacionados co informe, prontitude na resolución en relación con outros proxectos estratégicos que están á espera, falta de transparencia a hora de amosar os informes, etc. Ademais, aínda non finalizou o procedimento de evaluación, pois faltan os informes por emitir Augas de Galicia, por exemplo, entre outros. A información sobre o número de postos de traballo a crear non se corresponde co que se foi coñecendo, así de bastantes máis de 1.500 empregos, estáse a falar agora de non máis de 500. Ademais da parte técnica, adentramos na parte política, e é aquí onde corresponde subliñar o apoio político que presta o Partido Popular a dito proxecto. Toca falar do financiamento do proxecto, onde a empresa promotora fía a súa viabilidade a unha serie de axudas públicas apelando aos PERTES e reclama 250 millóns de euros de cartos públicos a fondo perdido. Esta decisión corresponde ao Goberno Central, e menos mal que é así, xa que o Partido Popular e máis o BNG pediron que estas achegas foran decididas e otorgadas polo Parlamento de Galicia, o que vendo o apoio incondicional do señor Rueda, os obtendrían sen ninguna dúbida. O Goberno Central xa denegou unha petición de 30 millóns de euros dentro do PERTE de descarbonización por non cumprir os requisitos e condicións establecidos pola Unión Europea para este tipo de subvencións. O PDSG e os socialistas de Viana defendemos que Altri non cumpre, ni merece nin un euro deses fondos europeos. Son moitas máis as razóns para necesitar a súa implantación, desde a reforestación a facer de eucaliptos, o gran consumo de auga, a pesar do aproveitamento e depuración que animan facer, obviando a alta temperatura que alcanza no tratamento perxudicando a fauna dos ríos e do marisqueo, así como a contaminación ambiental e paisaxística que vai sufrir o noso territorio. Ora ben, o detalle para que escuten ben. Estamos de acordo co fondo e co argumentario da moción, mas imos propor presentar unha emenda de modificación que di o seguinte. Primeiro, exixir, é dicir, no punto 3, non pedimos que se voten punto por punto. Estamos a favor de todos. Pero no punto 3 temos unha sabedade xurídica que manifestar. E é a seguinte. Nos propomos, en medio ao que dice o BNG na súa moción, que se sustitúa por exixir do Goberno de Estado o máximo cumprimento da normativa medioambiental e un seguimiento riguroso da viabilidade do proxecto de Altri para variar a posibilidade ou non de que reciba fondos europeos, manifestando a súa posición contraria a que se entreguen fondos públicos á empresa se non cumpre cos criterios obxectivos exigidos. Vou explicar este punto. O que non podemos pedir ao Goberno Central, nin a Xunta, nin a naide, que sea responsable, sino que queremos facer unha demagogia populismo, é que se neguen a dar unhas subvencións se o proxecto se axusta a normativa exigida pola Unión Europea. Se axustas a normativa da Unión Europea, punto por punto, e se denegan esos fondos, iso é prevaricar. É dicir, é pedirlle á administración que prevarique, que cometa un delito. Por iso nos pedimos que son favorables a todos os puntos, pero o terceiro, que sustituyamos esa exigencia de que non se den fondos a que se den fondos ou non se den se non cumple estrictamente a normativa e os puntos exigidos pola Unión Europea. No caso de non aceptar a emenda, solicitamos a votación por puntos, votando a favor de todos os puntos, agás o terceiro que nos abstemos. Queda claro, non? A nosa postura. Sí, vale. A moción presenta o grupo do BNG, sí. Entonces, primeiro de nada, o que temos que votar é a moción. Creo que xa non é a primeira vez que a presenta. No, primeiro agora que... Da outra de Altri xa debeu presentar unha vez outra. Eu simplemente digo, vostedes van a estar tamén de acordo con megaproxecto que hai en Vilariño. Vilariño é Viana, de Conso 2. Pois xa oín algo.
Vale, entonces, vale, yo pregunto, esa es una pregunta que yo hago, simplemente. Non ten nada que ver con eso. Bueno, a ver, vamos con outra, vale. Entonces, a súa moción está moi clara. Votamos a moción que usted presentou. No, deixenme falar. Eu quería votar punto por punto. A ver, nos a modificación do punto 3 non aceptamos esa modificación. É dicir, parece non desvirtuar este punto. É dicir, que se o Partido Socialista non quere poñer todo iso, pois danos o dereito de dicilo, pero nós, como somos os proponentes da nosa moción, pois non aceptamos iso, porque desvirtúa totalmente. É dicir, no Congreso dos Diputados votaron nun seu momento en contra de que se lle otorgaran 250 millóns de euros, e agora pois resulta que queren salvedades, non sei que, non sei cuánto. Vale, pois é a súa opinión. Nos mantemos isto e mantemos toda a moción tal e como está. Vale, nos como vamos a votar en contra, sometemos a Bueno, votación. por respecto ao de macro, Sí. ao da central de Corpo, a ver, o único, eu non sei ao que se refere vostede. Eu levei ao Parlamento Galego, a pedir explicacións para que dixeran, explicaran exactamente o que a repercusión que iba a ter e tamén a repercusión positiva ou negativa que iba a ter para a xente, sobre todo a nivel positivo, é dicir, a nivel económico, quanto iba a ter para os concellos afectados e tal, e o señor director xeral saliuse pola tangente e non quixo dicir absolutamente. Pero vostede entendeu, xa vexo que Carmen me entende cando... Supoño que eu non sei se se refiere a eso. Vale. Se non pode ver os vídeos do Parlamento Galego. Sí, xa vin algún. Sometemos a votación. O dos puntos, votar punto por punto non. Non, é a moción a que? É a moción así. Vale, votos a favor da moción? Votos en contra? Quedada. Aprobada. Vale, se mocións de... xa terminou, non? Sí. Como quedou? Que non vi. Aprobada. Vale, damoslle a palabra ao grupo do PSDG, PSOE, que nos diga... Si teño dúas mocións, si podo ler, non? Sí, claro. Pois veña, rápidamente que se fai non. A ver, exposición de motivos. As diferentes asociacións deportivas e culturais prestan unha laboura moi importante a hora de contribuir á formación cultural e desenrolo das condicións físicas tanto de nenos e jóvenes como das persoas de maior idade do Concello de Viana. Atenden, pois, as necesidades e inquedanzas das persoas e chendo tanto o seu tempo de lecer como as súas ansias de aprendizaxe. Son varias asociacións que integran o elevado número de OCEOs, de persoas, Orfeós, Candea, Viana Liño, Foliós, Comparsa, Rouleda, Náutico, Club Deportivo Viana e outras asociacións constituídas en varios povos de Viana que sería por iso enumerar. Dende sempre o Concello ven achegando uns importes tendentes a paliar nunha pequena parte os enormes costes que teñen que soportar para o desenrolo das súas actividades. Compra e renovación de material, mantemento de instalacións, desplazamentos, convites a agrupacións que a visitan, etc. O Concello procedeu a abonar estas subvencións por última vez no ano 2023, é dicir, dende dito exercicio as diferentes asociacións culturais e deportivas vense privadas de recibir importe algún que permita continuar atendendo a todos os veciños que desfrutan dos seus servicios. O Grupo Municipal Socialista ten pedido e exixido repetidos plenos que se proceda a abonar os achegas pendentes, tanto ao ano 2024 como ao 2025. Os responsables de xerar estas agrupacións teñen manifestado que xa non son quen de seguir que as actividades que lles son propias, que as cuotas que pagan os usuarios non chegan para manter o día a día e, en algúns casos, din que van a ter que cesar as actividades. O Grupo de Goberno do Partido Popular segue negándose a pagar as subvencións, aducindo, como fai con outros incumprimentos, a falta de presupostos, cuando é coñecido por todos que con orzamentos prorrogados podes abonar as mesmas importes que se abonaron no exercicio 2023, cando aprobou o Partido Popular os presupostos. Pon como excusa informes técnicos contrarios a facer as achegas en presupostos, cando non deixa de ser unha interpretación xurídica máis. Hai outras que din o contrario, exemplos de pago de subvencións sen presupostos tivemos no noso Concello en 4 exercicios sen problemas técnicos ni xurídicos. Algún, no Barco en Berín tamén, propostas, que por parte do señor alcalde procedas a levantar calquer reparo que se poda polo abono das subvencións, xa que non implica problema legal algún, como ten feito con outras subvencións que se teñen posto en outras partidas, contando neste caso con respaldo do pleno da corporación se é aprobada a moción. Segundo, que os informes non teñen que ser só para condicionar este pago, deben contemplar tamén alternativas para poder atender os compromisos derivados da xestión municipal cando non teñen presentados presupostos, tal e como ocurre en numerosos concellos, autonomías e o Estado. Terceiro, que con unha modificación orzamentaria e unha modificación do anexo de subvencións do presuposto do ano 2023 aprobada en pleno, ten cobertura legal máis que suficiente para abonar as subvencións pendentes.
Cuarto, que proceda a solicitar un informe sobre a Deputación, conta con un gabinete de asesoramiento aos concellos para atopar cualquier outra salida ao bloqueo no caso de que non aceptar as que o Grupo Municipal Socialista propón nesta moción. A ver, xa expliquei anteriormente cando se debatiu un orzamento que o facer a chantaxe que non se lles aproban ou non se lles pagan as axudas, as subvencións, as asociacións e aos clubes deportivos, pois, desde logo, que é unha forma de presión e unha forma de chantaxe á corporación municipal, porque, desde logo, pódese facer e pódese traer. E, de feito, nos anos que fun alcalde, aprobáronse sempre e moitas veces non había orzamentos aprobados e sempre foron aval da Secretaría de Intervención que había nese momento. E traíanse aquí á corporación municipal, a corporación municipal daba o visto bon as axudas, ou pior dito, as subvencións ás entidades que foran, neste caso, a deportivas e as asociacións culturais, e aprobábanse e pagábanse sempre cando se justificaran, como ten que ser, pero a aprobación inicial estaba feita e depois justificaban o gasto e no momento que justificaban recibían a axuda. E iso, por eso estamos de acordo ca moción nas súas líneas xerais. Non que discrepemos nalgúna pequena cousa, pois, bueno, tampouco vamos a poñerlle ningún tipo de tacha a esas pequenas cousas, porque no seu conjunto estamos de acordo. Vale, moi ben. Da que seguramente no que na primeira parte, seguramente están todos de acordo. É dicir, que por parte do señor alcalde procede a levantar calquera reparo. O sea, eu que levanto reparo. De cuadros. Sí. O sea, eu levanto o reparo, moi ben, se teño que ir a Piñor, vou eu, os demais nada. No. Vale, é que xa un pecho. Vale, somete por la votación. Votos a favor? Señor alcalde. Votos a favor. No, votos a favor. Xa non digo que hai prisa. Vale, votos en contra? No. Votos a favor. Vale, votos en contra? Vale, está aceptado. A seguinte moción. A seguinte moción, a ver, exposición de motivos. Axuda no fogar aos domicilios nos maiores constitúen un dos servicios máis importantes que prestan os organismos públicos recaendo nos concellos a prestación do mesmo. Pénsese polo seu propio medio como para a contratación do servicio con empresa externa. O Concello de Viana adotou esta última modalidade da súa implantación adxudicando o servicio por concurso público á empresa Alpisendra. O contrato formalizado para a prestación da axuda nos maiores capital da empresa atópase en precario, é dicir, está vencido e, por tanto, sin efectos legais que obriguen as partes. O paradoxo desta situación é que está vencido e en precario fai a friolera de máis de 3 anos. O Grupo Municipal Socialista non a tiña a comprender como se pode cometer tamaña falta de diligencia na gestión dun asunto de vital importancia que, sen dúbida, supón o capítulo máis relevante do servicio que presta o Concello, tanto dentro do aspecto económico, representa a maior achega que ten que soportar, como da prestación dunha axuda indispensable para o bienestar e supervivencia dos nosos maiores. No pleno celebrado o 19 de setembro do 24, o Grupo Municipal Socialista presentou unha moción denunciando a situación na que se atopa o servicio do SAF e solicitándose proceder a licitar o contrato. Dita modificación foi aprobada e procedeuse a confeccionar o pliego de condicións para sacar a concurso de contratación do servicio. Propostas. Que xa que está feito o pliego de condicións para a licitación do servicio de axuda ao fogar, se proceda a sacar a contratación recollendo nítidamente as obrigas das partes e contemplando os precios e número de horas en función das persoas atendidas actualmente, facendo unha proxección máis ou menos aproximada posible e sabendo as dificultades que entraña das posibles incorporacións. Segundo, que a súa falta de xestión e interés por arranxar a problemática no que se ven inmersos os nosos maiores e os traballadores que os atenden non traten de ocultar nin escudarse na falta de presupostos, xa que en varias xuntanzas mantidas para falar sobre a situación do servicio, o Grupo Municipal Socialista explicou a maneira de crear a partida orzamentaria que permita a licitación. Só da súa vontade depende arranxar o problema, non trate de inculpar a outros da nefasta xestión que está a levar no día a día no Concello. Terceiro, que exista a Xunta de Galicia e a Deputación de Ourense para que actualicen o precio e o número de horas de atención aos efectos dos ingresos que fan os concellos para pagar o servicio, tomando como referencia o encarecemento que se pode dar na contratación. Un contrato en precario como que nos ocupa supón que decae a obrigatoriedade e cumprimento dos acordos suscritos polas partes. Quer dicir que o Concello se topa no limbo sin cobertura legal, que calquera empresa pode abandonar o servicio ou reclamar os incrementos. A todo isto engade o problema que ten a Alpisendra e outros concellos comenzan a anunciar un elevado incremento do precio que ven aplicando da atención aos maiores, sen que a chega da Xunta de Galicia ingresos aos concellos por dito concepto vai aumentar, de tal maneira que o coste pode pasar de 14 horas a 20, ou pode que máis.
O ingreso que a Xunta fai ao Concello para pagar este servicio ven sendo de unas 12 horas, porén un Concello ten que achegar 2 horas, 2 euros hora. Se a suba que a empresa ten a intención de aplicar chega a producirse, o Concello de Viana vai ter que pasar de presupostar 2 euros hora a 8 euros hora. Se tamén se produce un aumento das horas que hai que prestar atención aos maiores, non é moi difícil de adivinhar que se presenta un problema de primeira orde para o noso Concello. Por outra banda, os seus traballadores están a queixarse de que a Presidenta retrasa o pago das súas nóminas de maneira reiterada. Os seus salarios, en moitos dos casos, é a única fonte de ingresos e noutros tamén imprescindibles para atender as súas necesidades vitais. Cando proceden a reclamar a empresa que se lle abonen o seu diñeiro en tempo e en forma, a Presidenta deriva a responsabilidade hacia o Concello, argumentando que ten pendente de abonar facturas de varios meses. Cuarto, que se lle faga saber que o servicio de atención ao noso maiores nos seus domicilios é un acordo que supera as administracións locais. Prestalo supón un coste económico inasumible que deberá cubrir na súa totalidade as administracións autonómicas e provinciais. E depois aquí, foi cando eu quería explicar, que usted non me deixou antes, xa sei que non vou explicar. Pero terminou a moción. Vale. Pois todo ten que explicar nada máis. Dale a palabra ao grupo delegado. A ver, nós basicamente estamos de acordo con esta moción, xa digo, é unha moción máis, porque xa se aprobou no pleno pasado, no mes de marzo, aprobou unha moción, unha proposta que era da representación dos traballadores, neste caso presentada polo sindicato que representa, que a CIGA, e votouse aquí, e votouse que salirá a concurso. Entón, que sabía que facer un informe para saber onde salía o diñeiro, a secretaria interventora fizo ese informe, ya, por lo menos, eu teño aquí, e xa lo expliquei antes, hai diñeiro suficiente para facer ese concurso, entón, claro, lógicamente, quen ten que facelo, pois é o goberno do Concello, é o que ten que traer aquí. Se non o quere traer e quere escudarse en outros temas, pois é chantaquear a esta corporación municipal, unha vez máis, por orzamentos para non sacalo, pois é cousa dele. Pero, dende logo, é volver outra vez a incidir no mismo e volver a insistir de que ten que sacalo, e que hai diñeiro, porque dice así a Secretaría de Intervención. Vale, tuviste a oportunidade de haberlo aprobado. Entonces vamos a someter a votación a moción. Votos a favor, votos en contra. Por final, pasouse. Vale, vamos ao punto número 8. Hai algún rogo? Sí. Sí, pode empezar. Gracias. Logo, no comezo da Rúa da Galega, no cruce que a Rúa Ceferino Armesto, que a Rúa Santo Cristo e Constitución, atopas unha verdadeira colonia de gatos deambulando por ditas rúas. A Lei de Protección de Animal delega nos concellos a responsabilidade e a tarefa de controlar a existencia de grupo de animais soltos. Chega a obrigar o control da reproducción obrigando a esterilizarlos. Somos conscientes de que delegar nos concellos unha serie de responsabilidades e tarefas que son moi difíciles e complicadas de cumprir, tanto pola dificultade das mesmas como pola falta de medios humanos, técnicos e económicos. Pedimos ao grupo do goberno particular que, malia a dificultade do asunto, arbitre medidas para evitar o aumento incontrolado destes animais, acordando cos veciños e veciñas as medidas a adoptar. A imaxe que se observa nestas rúas, a escasos 50 metros do concello, non é máis aceitada. Vale, paso outra. Sí, pregunta ou robo? Isto é un robo de que se arbitren medidas... Sí, máis robos, teño robos. A ver, pedimos que un robo se atúe na pista que percorre o pobo de Caldesiños hasta as Borreas, xa que comeza a presentar dificultades para transitar por mor das fochancas. Non estamos a pedir unha actuación integral, senón que se proceda a cubrir esas fochancas para evitar que vayan a máis. Terceira, rogamos encarecidamente que soliciten a Diputación lles permita mudar o destino da achega que dentro do plan cooperou programaron para acondicionar o lavadoiro público da Galega. Na descripción que fan desta obra, di literalmente, abro comillas, integración paisaxística do lavadoiro público da Galega. O importe que adica na obra son 26.865 euros. Dito lavadoiro non se utiliza desde fai décadas. Atópase nunha zona alonxada de Viana e que non acude ninguén, a non ser camiñantes que pasan o seu carón. Así que xa nos explicarán o día da que quer dicir a integración paisaxística e o elevado investimento que pretende facer. Son cartos tirados, señor alcalde, son cartos que fan falta para outras necesidades, que logo non atenden, din, por falta de medios económicos. Fai máis dun ano pedimos dun pleno se proceda a asfaltar o camiño que abriron entre os Matadoiros e a Praza de Abastos e que comunica a estrada U503 ca Rúa da Galega. A Rúa Galega está a ser moi transitada, xa que é pola que acceden os veciños e veciñas de dita rúa, así como tamén aos do pobo de Fronero de Cova. Na actualidade, o acceso a dita rúa é moi sinuoso e representa dificultades para entrar como para sair. Os vehículos teñen que maniobrar invadindo a estrada U503 co perigo que isto supón. O Grupo Municipal Socialista roga que se a Diputación acceda a proposta de mudar o investimento do lavadoiro da Galega, se adique dito importe o arranxo do camiño que máis arriba citamos
e que servirá como novo acceso á Rúa da Galega, eliminando o perigo actual. Sei que están nesa labor, a ver se consiguen. Entonces non vendamos, señor que dixémonos. Vale? Por favor, non vendamos. Estou rogando que se faga. Pero vamos a ver, se decimos nos, non veña a practicar, como dicen. Teñen comunicación de que se aproba? Sí, temos todo eso. Dixemos a vostede. Perfecto. Por favor, non. Perfecto. Pois eu pido públicamente que se faga. Moi ben, está apuntada, venga. Outra máis. A ver, o pobo de Paradela leva tempo sen pedario. Veciños e veciñas non teñen a quen dirixirse para reclamar os arranxos das eivas que se presentan no seu pobo. Nunha xuntanza celebrada no pobo, acordaron propor a un veciño para ir tocar, decisión que trasladaron ao Concello, sin que, hasta a data, se lles comunicara a aceptación e nombramento. Reclaman se proceda a nomear a persoa proposta de maneira inmediata e non comprenden porque se ten feito xa. Danme a miquí a acta da xunta veciñal do núcleo de Paradela, donde se nombra donde a quen acude, quenes teñen nomados como secretario e presidente, e donde deciden a quen nomean. E nomean a Luís Fraín. Isto foi presentado no Concello. Aquí dice, a acta da xunta foi o 26 de marzo, non sei se a presentaron en agosto deste ano ou non, pero a acta é o 26 de marzo, do 23. Os veciños, bueno, está desistada aquí arriba, vostedes sabrán cando foi. Os veciños que se xuntaron para isto, presentaron 9 firmas. Éramos máis de 6 anos sin recibir nunha clase de aviso do Concello, entonces non teñen a quen dirixirse. Se eles fan unha proposta, se aproba, presentan no Concello, o meu rogo e a miña petición é que atendan esta demanda, nombren o pedáneo proposto, porque ten toda a legalidade, para que eles teñan a quen dirixirse para solucionar todas as eivas e os problemas que teñen. Algo máis? Si, pero esa proposta non pode... Non, usted continúe, xa lle contestaré despois por escrito ou no outro pleno. Bueno, agora que teño son preguntas. Pois faga pregunta. No, pero perdón, Primeiro somos rojos. Primeiro, vamos sobre o punto do día. Primeiro son rojos. Para ver, eu viña, bueno, un xa o comentou aquí o portavoz do PSOE, que era polo camiño que vai salir a Galega desde detrás do Matadoiro, que a ver se se arregla de unha vez. El sabe. Bueno, xa digo, xa o presentou, xa o dixo el, vale. Xa non digo. outra cousa, como digo usted, que precisamente a vostede non lle dixen, se é verdad, pero el sí. No, a mí non me dixo nada. No, pero el sí. Eu digo para esa regla. Por eso, entonces que non me veñan con... Eu non... Cambiamos a obra do lavadoiro, porque tamén nos pareceu, estuvemos en varios plenos, entonces dixemos, pues teñen razón, vamos a ver se podemos cambiar, que do Coperou, vamos a ver se podemos cambiar por a calle esa que vai da Galega para arriba, o sea, por semente, por tal o mismo importe, ten que ser o mismo importe, etc. Está cambiado, está aceptado. Vale, pues mellor. Vale. Se quer cambiar. No, pero vostede doulle a contestación porque él xa lle dixe. Vale. A mí o que me fastidia é cando dices unha cousa, como digo a vostede, e me volvo a decir, se queren subir ás nubes, pois, home, hai veces que non se pode subir. Non sei se me explico. Vale. E outro rogo, que é que repoñan as pedras... Me pediron a concejala Sariente. Que? Que non o pediron moitas veces a concejala Sariente. Vale. Sí. Dixo aquí varias veces na... Sí, por eso. Outra é repor as pedras que hai rotas e que están en malas condicións nas vías aquí do Cabo da Vila, na Praza Maior. De feito, pois aquí temos un compañeiro que o martes está medio rediciado por culpa de unha pedra de Entón, pois, bueno, a repoña cuanto antes, porque precisamente onde caiu leva anos a esa pedra. Xa que aí cambiamos moitas, ahora xa temos por iso é necesario o Coperou para que vayan funcionando, poden por alguma cousa máis. Outro rogo é que se conteste aos escritos mandados por veciños e veciñas en conxunto de todos os lugares, é que moitos deles non se contestan. Non estou falando de escritos individuales dunha persona, que iso xa se levamos do trámite. Estou falando de cando se dirixen por escrito os veciños e veciñas de Viana, no seu conxunto, no
de núcleos que se dirixen ao Concello para pedir ou para solicitar ou para que lles informen do que sea, non lles contestan moitas veces. Entón, rogamos que se lles conteste cando han este tipo de estudos. Vale. Esos son os novos que teñen. Vale, preguntas, empezamos co... Sí, teño, sí. Vas dicindo enumeradas que xa lle dixe, xa as contestarei despois. Sí, pero as preguntas podes facer xa, sí. Sí, podes facer, sí. Non lle vou contestar, pero xa lle contestarei ou por escrito no seguinte pleno. Ben, perfecto. Pois mire, por exemplo, unha pregunta é que con data 6 do 5 do 25 a Diputación aprobou unha subvención de 30.000 euros para o arranxo da estrada de Fornero de Cova. É unha boa nova porque nos habíamos presentado xa 2 veces incluso unha moción solicitando se solucionar este problema. Entendemos que con dito importe de 30.000 euros non se pode facer de forma integral, imagino, non sei. Entonces, me imagino que o proxecto que terá, un proxecto, unha memoria, contemplará. E por toda esa miña pregunta é concretamente se non vai ser un arranxo integral o que van a dedicar esos 30.000 euros. Se é para bachear, é para limpiar maleza, para que, non sei. Siguiente. Vamos a ver. Sobre o plan Cópelo, con dato 8 do 5 do 25, creo que aprobou ou van a aprobar a Deputación unha modificación que presentaron vostedes, porque ustedes habían solicitado, como para atender a gastos xerais, habían solicitado a contratación de persoales, de tractor, de POs, etc., por un plazo de 8 meses, non? Creo que solicitaron rebaixarlos a 6. Entón, se se rebaixan esos a 6, esas contratacións, ustedes dicen que se van a forrar 18.851 euros. E dicen que esos 18.851 euros que se van a dedicar, que é unha aportación que se destinan a actividades de promoción cultural. Pregunto, que actividades son culturales? Se antes non había presuposto e agora van a dedicar 18.851 euros, que actividades culturales sois? Siguiente pregunta. A ver, na rúa do Castelo, pois adoece dunha atención de limpeza e de rebrozar. As paredes están cheas de maleza, por lo menos o que nos digo os veciños, xa presentamos un ano tamén. Entón, o que nos piden é que solicitamos ao Concello de que a xente encargada de barrer e a xente encargada de rebrozar que fagan, porque é unha rúa transitada que dá acceso a nosa obra máis simbólica, que é o Castelo, e que non presenta unha imaxe moi adecuada nin para os visitantes nin para os veciños. A siguiente tamén. Sí, siguiente. Sí, vaya, sí, delle tempo que poida escribir aquí teño unha ou por escrito ou eso. Aquí teño unha que é sobre Viaco, vamos a ver. Isto sí que é importante, por lo menos que me aclaren, non gustaría que fora aquí no pleno, pero vamos a ver. Nos últimos recibos, creo que isto xa que traballei a vostedes nunha reunión arriba, no Concello, nos últimos recibos da auga... Pero non sei se non fai caso, cando falamos con vostede. Sinceramente. Tampouco usted me fai caso de cando falo con vostede. Non, sí, porque eu falo con vostede, decidimos cousas e depois failas... Me parece que non fai caso. Bueno, non vou entrar a debater, vou fazer a pregunta e ojalá me poda contestar. Vale. Non, usted pregunte, xa dixe que non vou contestar ninguna pregunta. Bueno, pero esta contestará por escrito porque eu creo que é importante e aparte de que acepta... Sí, bueno, máis teño que contestar na realidade, xa me pediu. Vale, con este tempo vou a redactar. Nos últimos recibos da auga, a empresa empresa Viaco... Por favor. Que votou a favor, vostede, sí, continúo. Nos últimos recibos da auga, vou a explicar eso. Nos últimos recibos da auga, a empresa ven aplicando por concepto de depuración o cobro dun mínimo de 30 metros cúbicos, cando ata de agora viñan cobrando por litros realmente consumidos. O que tiña autorizada a empresa, así o facía, era cobrar por consumo o mínimo de 30 metros cúbicos, independentemente do consumo real. O Grupo Municipal Socialista pedimos información sobre de quen e cando se aprobou esta modificación de cobro. Tamén pedimos copia do aprobado no pleno no mes de novembro, onde se aprobou a revalorización do incremento das tarifas aplicables de acordo ao IPC, tal e como contempla o contrato suscrito polo Concello e a empresa. Cando eu pedín a información que me facilitaron por escrito, aparecen aprobado no pleno con o noso voto favorable e o do Partido Popular, aparece nese pleno aprobada a revalorización das tarifas conforme ao IPC.
En ningún punto, por lo menos a información que se nos facilitou a nós, e así o fixen saber, figura que aprobáramos unha modificación no apartado de depuración, de pasar a cobrar por litros a cobrar por mínimo de 30 metros cúbicos. A nós, en ningún momento, nese pleno, se nos deu, firmado pola secretaria, teño no meu poder, se nos dixo que aparecía que autorizábamos a cobrar ese importe. Cando eu planteei, usted chegou a comentar de que eso sí que estaba cobrándose, pero que o pagaba o Concello. E eu preguntei a vostede, nese contrato firmado ca empresa Viacua xa figuraba ese importe que podían cobrar? Porque se non figuraba, non tiña por que pagar nin o Concello nin os usuarios. E se si figuraba e o paga o Concello, para trasladarlle ese importe aos veciños, ten que ser aprobado en pleno. E se eu son consciente, porque a documentación que me facilitaron así o recolle, en ningún punto da aprobación do mes de novembro se recolle aprobar que autorizamos a empresa a cobrar depuración por un mínimo de 30 metros cúbicos. A información que me facilitou a secretaria e vostede. Entonces, se iso non se aprobou, solicitamos que se volva a cobrar por litros consumidos e non polo mínimo. E se en algún sitio aparece que votamos a favor, volvemos a presentar unha moción nun pleno para que se anule, porque non nos somos conscientes que en ese pleno, ao único punto do día que se me facilitou, pon votación do incremento do IPC de acordo ao convenio firmado con Viacua. Por tanto, se é certo que me facilitou a señora secretaria e vostede, en ningún sitio pon que autorizamos a modificar ese cobro por depuración. Por iso digo que eso é moi importante, e supoño que me contestará por escrito. Siguiente. A última pregunta. Voltamos a falar de que en Vilar de Mau, xa lle había dito no ano pasado, de que hai un camiño de uns 100 metros que dá acceso a fincas que está intransitable e de terra. E pedimos que se botara ali algo de asfalto ou de zahorra, algo que permitira que fora transitable, tanto para as persoas como para a maquinaria, para poder acceder ás fincas. Bueno, pois, como me volven a decir os veciños, eu vou a trasladar a vostede, solicitando de a ver por que non se atende. E a última pregunta. Xa había presentado unha moción na vez de su día, no problema de Penouta. Non sei se hai algún tipo de problema con Penouta. Non o sei. Pero a mí, os veciños de Penouta, a mellor estou engañado, pero eu que me din. Dime que as calles están intransitables. Outro día que hai unha señora e mancouse gravemente. Que están intransitables. O que piden é que se arranxen, que te limpien a maleza. E tamén ofrecen de que, se o presuposto é moi elevado, se fraccione por exercicios, e incluso eles tamén fan a súa chega cos fondos propios que teñen. Se eles se prestan a facer todo iso, pregunto por que non se atenda a demanda do povo de Penouta e non se soluciona o problema das estradas. Hai un concelleiro que é de Penouta e sabrá se é certo que están intransitables ou non. É a verdade que non fun a velo, pero a mí dicen os veciños que están intransitables. Ustedes sabrán. Vale, damos ya palabra. E custo remate. Vale, damos ya palabra ao grupo do BNG. A ver, primeiro, preguntar, porque no pleno pasado fixe unha serie de preguntas, esas preguntas foron, dixo sí que se iba a responder por escrito, ou neste pleno, e non se me respondeu, ni por escrito, non sei. Vai a ser resposta por escrito, as dúas, porque unha xa lle mandamos hoxe, e vamos simplemente copiar, só que usted pediu algunha cosa. Vale, despois de 2 meses, podían ser respostas. Siguiente. Esta máis ben era pasouseme era un robo, que é sobre un piñeiro que hai detrás no campiño, detrás no radar, no campiño, hai un piñeiro que está afectado por unha praga que se chama profesional. Entón, eso pois, é peligroso, pois todos eses se caen ao chan ou se andan por ali nenos, pois é peligroso pois, para que se podan dar urticarias, todos eses bichos, que se procedera pois, a sacarlle a procesionaria ou a tratalo ou algunha cuestión, porque realmente, pois, como ali andan moitos nenos, pois, poden ser que lle provoque algunha urticaria, pois está bastante afectado. Entón, era máis ben un robo como a pregunta. Paso agora as preguntas. A primeira sería por o tema de Nemesio Baixa, que estes días saliu na prensa, dicindo que iba a rescindir o convenio co Concello para a cesión da súa biblioteca, porque o Concello
Concello que non facía caso del e que non facía caso da posibilidade que xa tiña de mandar toda a súa biblioteca para aquí e que realmente o Concello que pasaban deles e que xa tuvera que caso dos seus ciclos do transporte unha vez e que non estaba disposto a tal e que iba a rescindir o goberno. Non sei que ten que dicir a todo iso. Siguiente. Outra, o pilón sigue estando, xa preguntamos no ano pasado porque tuvo un accidente, algún vehículo que deu un golpe, estaba roto unha parte, pasaron 2 meses e sigue estando na mesma situación. Entón preguntamos cuál é o procedimento e cando se vai arranxar este elemento tan importante para Viana e para toda a población, porque se sinti como algo especial. Entón, pois, bueno, que xa leva 2 meses e sigue estando igual. Continúo. Outra sobre o tema de que hai ali xusto en frente á Casa da Cultura, tamén un muro, aquel que hai en frente mismo á Casa da Cultura, hai ali nese muro de pedra que se fixo ali no seu día, pois hai unha pedra que está saliente, que ten pois a xente que está, todas as mulleres que están por ali sentadas, e os homens tamén, pero toda a xente maior, hai moita xente maior que pasea por ali, que se senta, pois dicen que está peligrosa para poder caer, non é que se mire. Tamén, con referente á zona ali do Campiño, pois tamén preguntamos porque, comentarnos que houbera un incidente con algún menor en algún elemento das instalacións municipais e que provocara pois algún problema de saúde ou algún problema de tal, entonces queríamos saber se pasou con ese incidente con algún menor ali no Campiño. Tamén, cando se van a facer a limpeza das vías de acceso aos núcleos rurais que están moitas delas en bastante mal estado, cando se vai facer todo o desbroce e a limpeza de todas as vías de acceso aos núcleos. Outra, que xa é un clásico, que vimos preguntando de lá en anos casi todos os plenos, que é o Plan Xeral de Ordenación Municipal, que non siguen sin contestar pois, as veciñas e veciños, as cartas de reclamacións ou alegacións que presentaron no seu día e que non chegou a contestación. Estamos falando que xa vai máis dun ano que as presentaron e están así. Entón, bueno, non sei hasta que punto iso é normal nun plan xeral de que estean así paralizado e que teria que moverse por parte da administración municipal para que poda resolverse iso dunha vez. Outra pregunta é sobre a resolución do 114 do 18 de marzo de 25, que son fundos da Diputación, que dice que hai unha modificación orzamentaria de 70.000 euros e dice que son para utilizar en reparación de rúas e construcción dun tanque. Non sabemos nin que rúas son. A resolución 214 era 214, vai a ser equivocada de número, sí, é 214 do 18 de marzo. É dicir, nesa resolución se vai por transferencias da Diputación e dice que van ser utilizados eses 60.000 euros ou 47.900 para a reparación de rúas e a reparación de fonte e 12.100 para excavación e construcción dun tanque de agua. Pero non se dice nin que rúas son, nin que tanque é, nin que sitio é. Gustaría non saber en que sitios é, en que rúas e que tanque se vai fazer. Nada máis, son as preguntas que tiño. Vale, pues entonces damos por cerrada a sesión, que vos foi larga. Nada más. Suerte, gracias por asistir.